Boas noites a todos. Vamos dar comienzo a esta sesión ordinaria do Pleno Municipal. Vamos a empezar co punto número 1, que é a lectura a aprobación das actas anteriores. Vamos a acta de sesión ordinaria celebrada polo Pleno Municipal con data 4 de enero de 2018. Alguna observación por parte do Grupo Popular? Votos a favor? Pasamos a aprobación da acta da sesión ordinaria celebrada polo Pleno Municipal con fecha 3 de marzo de 2018. Alguna observación por parte do Grupo Popular? 1 de marzo. Sí. Sí, 1 de marzo. Sí. No. Pasamos a votar. Votos a favor? Pasamos a acta da sesión extraordinaria celebrada polo Pleno Municipal con data 17 de abril de 2018. Alguna observación por parte do Grupo Popular? Pasamos a votar esta acta. Votos a favor? Queda pendiente de aprobación a acta da sesión extraordinaria celebrada o 23 de maio de 2018 e tamén queda pendiente de aprobación da acta da sesión ordinaria celebrada o 5 de xullo de 2018. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é a aprobación do modelo de medallas e distincións a outorgar polo Concello de Ribadumia. Pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Espera, que perdín o papel. Vamos a ver, non teño aquí diante o... non lle fixen fotocopia que che dixi, pero igual. Vamos a ver, esa proposta fíxose en función do expediente que se abriu para outorgarlle as medallas de ouro ao Club Náutico Muíño e a Manuel Fontán e a medalla de prata a María Pérez. Entonces, cando eu, que neste caso fui unha instructora, e María José Miniño, que é a secretaria, cando empezamos a facer o expediente, démonos conta que ao ler o regulamento de honores e distincións, que é o que no que nos baseamos para facelo, había un artigo, que é ese artigo 18 que está aí anotado, no que se di que os modelos de símbolos, obsequios, distinción e condecoracións deberían ser aprobados polo pleno da corporación por maioría absoluta. Entonces consultamos a secretaria e estivemos mirando actas e non había, ou polo menos non consta que fora a ningún pleno o sea, a aprobación deste tipo de modelos. Entonces é unha proposta que traemos aquí, María José como secretaria e eu neste caso como instructora, porque o seguinte punto é a proposta de concesión de medallas de ouro. Entonces, o que nos propoñemos, hai que aprobar o que sería un diploma, o que sería a placa, o que sería o botón, un pin, que é o que normalmente coñecemos por pin, e o que serían as medallas de ouro e prata. Entonces, empezando polo diploma, sería algo parecido a isto, é dicir, isto é algo genérico, é dicir, procuramos que sexan normas máis menos xenéricas, pois eso, porque ao mellor dentro de 15 anos non existe este tipo de diploma e que se pode facer outro parecido. Entonces, as condicións é que ten que ser en tamaño A3, de gramaxe superior a 100 gramos, e que no fondo ten que constar como marca de auga o escudo do Concello, e que ten que figurar como obligatorio dentro do que é o texto do diploma, pois eso, a quen se lle concede, cal é o nomeamento que se lle concede, pode ser fillo adoptivo ou fillo predilecto, en que fecha foi acordo plenario no que se adoptou ese acordo e a fecha do acto en que se lle entrega o diploma. O segundo sería a placa, que tamén é unha distinción que se lle entrega aos fillos adoptivos predilectos, e a condición é que sexa unha plata de metal con forma de pergamino máis menos. Esas son as medidas aproximadas, 25-20, cunha base de madeira de 30 por 25 centímetros. E na placa ten que constar nome e apelido, eso figura no regulamento, nome e apelidos, a condecoración outorgada e a data de acordo de concesión. O PIN
o botón de solapa, simplemente reproducimos o mesmo que, pois non recordo o ano, pero con motivo do 25 aniversario da corporación, pois foi o PIN que se entregou aos concelleiros que naquele momento foramos concelleiros de algunha corporación, entón foi recuperar simplemente o mismo PIN e pois esas son as características que ten. E despois as medallas de ouro e prata son unha reproducción do escudo do concello, feitas en prata, 7 centímetros de alto entre 4 e 4,5 milímetros de espesor, con coroa e calabrote, e a de ouro, a diferencia que ten é que é bañada en ouro, ten un baño de ouro. Entonces, estas condecoracións son as que traemos esa proposta para aprobar agora no pleno e pois serían as que se entregasen no acto que está previsto para o próximo sábado, si se dan aprobado, claro. Alguna observación por parte do Grupo Popular? No, estamos. Sí, que estamos de acordo, que creo que ven a recoller un pouco pois para marcar un modelo tipo para a partir de agora que todos sean iguales. Estamos totalmente de acordo con estas características. Perfecto, pasamos a votar este punto número 2 da orde do día. Votos a favor? Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é proposta de outorgamento de medallas de ouro e prata do Concello de Ribadumia. Pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Vale. A proposta de concesión das distincións honoríficas parte dun escrito que presentou o equipo de goberno, creo que foi en agosto do ano pasado, se non me equivoco, non teño aí a fecha, está o número de registro, pero non está a fecha. Creo que recordar que foi o ano pasado. E entonces a proposta que fixo o equipo de goberno era entregarlle a medalla de ouro a Manuel Fontán polos logros deportivos conseguidos nas últimas tempadas e fundamentalmente polas dúas medallas de ouro alcanzadas nos recentes daquela Xogos Olímpicos da Xuventude, medalla de ouro Club de Piragüismo Náutico Muiño polo traballo que levan facendo para o ano que ven, fan os 25 anos que levan pois traballando a prol do piragüismo aquí no Concello e levando o nombre de Ribadumia polas distintas competicións as que van, tanto a nivel provincial, autonómico, nacional e internacional, e sería unha medalla de prata a María Pérez porque tamén neste caso no 2017 conseguiu ser no C2, canoa 2 en 200 metros, medalla de prata no Campeonato do Mundo Júnior Sub-23. Entonces, o procedimento para nomear dar estas distincións, en primeiro lugar, pois nomeouse un encargado, un instructor do expediente e un secretario, que neste caso tocou a min ser a instructora, e o que fixemos foi recoller pois en prensa e pois a través das redes sociais, sobre todo do club, cales son, é dicir, os principais méritos deportivos que reúnen cada un dos tres nomeados como candidatos a recibir as distincións honoríficas. E neste caso, pois, a ver, aí están resumidas por riba, pero como vedes, desde 2013 falamos do Club Náutico Muiño, pois su campeón galego de promoción de slalom e de kayak, 2014 campeón da Liga Provincial de Ben e Benxamín, aparte de su campeón bronce noutros campeonatos, 2015 campeón galego Alevín e Benxamín por segundo ano consecutivo, en 2016 volveron ser outra vez campeóns da Liga Provincial Alevín e Benxamín por terceiro ano consecutivo, que creo que ningún equipo conseguiu, polo menos da zona. E despois, pois, en 2017 non conseguiron telo cuarto, pero sí que conseguiron a medalla de bronce. Aparte foi cuarto clasificado da Liga Galega Infantil e Feminina. Aparte foi recoñecido xa en 2006 como Premio Arausán do ano o deporte, en 2008 folla de prata ao deporte na Festa do Albarniño de Cambados, e na Festa do Deporte do Concello de Ribadumia, que se leva celebrando en 2016 e 2017, pois, como vedes, en 2016 obtivo a maioría dos galardóns que había naquel momento: mellor club, mellor deportista ribadumiense promesa masculino, mellor deportista masculino ribadumiense, mellor deportista feminina non ribadumiense, mellor equipo e mellor adestrador. E en 2017 non conseguiron tanto, pero bueno, ainda así conseguiron dos 10 galardóns que hai, conseguiron 3.
Bueno, aí é parte das fotos que estivemos recollendo destes anos. Empezan estes todos que están de blanco no ano xa 98 ou 99, creo, e por aí os distintos equipos que foi habendo durante estes anos. Manuel Fontán, que sería a medalla de ouro tamén, é un rapaz de Vilanova, e que ten un pequeno lío eu con Tremoedo e Vilanova. E, bueno, como vedes, campeón de España xa desde infantil, distintos postos en campeonatos mundiais, europeos e mundiais, e sobre todo estas dúas medallas de ouro nos Xogos Europeos da Xuventude no 2017, aínda este ano foi outra vez campeón de España, e pensamos que está máis que merecido ese nomeamento. Aí tamén tendes, bueno, distintas fotos que estivemos manexando no expediente. E en terceiro lugar, María Pérez Aragunde, que é de Cambados, que milita no Club Náutico Muiño, e neste caso, pois, campeona de España en varias ocasións, e fundamentalmente medalla de prata na Copa do Mundo Absoluta en 2017 e do Campeonato do Mundo Júnior tamén en 2017, e este ano foi tamén medalla de ouro no Campeonato de España de Inverno. A parte, ambos os dous foron nomeados no seu momento como mellores deportistas masculino e feminino non ribadumienses nas galas da Festa do Deporte do Concello de Ribadumia. E bueno, e aí tamén fotos que estiveron no expediente. E a colación de todo este traballo que se estivo facendo para a concesión das medallas, igual que nos demos conta que o que pasou no punto anterior, que non había pois aprobada eses modelos de condecoracións, estivemos vendo que pois, nos anos anteriores se propuxeron como fillos adoptivos a Don Dositeo e a Perucho, que saiu en prensa casualmente hai uns días, tamén saiu no Diario de Arousa, pois algo como que había 10 anos que se lle dera o de fillo adoptivo, pero non consta por ningún lado que se fixera o acto de entrega do que sería neste caso como fillo adoptivo o PIN, o diploma e a placa. Entonces, outras cousas que se propón é que no acto onde se llevan conceder as medallas os tres anteriores, el, que no seu momento foi campeón olímpico militando no Club Náutico Muiño, se lle faga tamén ese recoñecemento en acto solemne como dio o regulamento e se lle entreguen, pois neste caso, o PIN, a medalla e o diploma. Certo é que el xa firmou no libro de ouro do Concello de Ribadumia no seu momento, pero foi aí a donde chegou pois o recoñecemento naquel momento. Entonces esta é a proposta que trae o equipo de goberno para que se lle sexan concedidas estas distincións a estas tres persoas, bueno, dúas persoas máis unha entidade, e ao mesmo tempo se lle acabe o procedimento a Carlos Pérez Perucho. Gracias, Pilar. ¿Algunha anotación, observación por parte do Grupo Popular? Sí, pues bueno, desde o Partido Popular pues totalmente de acordo con estes distincións que hoxe aquí se traen, distincións máis que justificadas e máis que merecidas por todos os éxitos e por todos os méritos acadados ao longo de todos estes anos, tanto de Manuel Fontán como de María Pérez como de Club Náutico Muiño, por eso que a nosa máis sincera noraboa para esta entidade e para estas dúas persoas, porque gracias ao seu traballo e ao seu esforzo, pois ano tras ano pois consiguen estes numerosos éxitos, que son éxitos para eles, sin lugar a dudas, para o Club Náutico Muiño, pero tamén ao final para o propio Concello de Ribadumia, por eso que estamos totalmente de acordo. Bueno, sí, pois para rematar este punto, efectivamente, hai que dar a enhoraboa pois, a estas persoas que van a ser nomeadas, porque, bueno, pois os seus logros son evidentes, e a parte a entidade deportiva pois tamén o merece, porque, bueno, pois este tipo de logros a nivel nacional, a nivel internacional, pois non se consiguen todos os días, e polo tanto darlle a noraboa. Eu creo que son merecedores destas distincións, e, bueno, que cando van polo mundo adiante, bueno, pois conseguindo estes triunfos, evidentemente o Concello de Ribadumia tamén forma parte desa promoción que para o Concello de Ribadumia e para toda a Mancomunidade dos Salnés pois tamén é moi importante. Por lo tanto, noraboa a todos eles, e pasamos a votar pois este punto de otorgamento de medallas. Votos a favor? Pasamos
ao punto número 4 da orde do día, que é o inicio dos trámites para a declaración da festa do pan como interés turístico, e pasa a comentar o punto a concelleira Mar Moimenta. Bueno, eu como este trámite empezou non facer a miña compañeira, pois casi este da palabra a Pili para que ela o expoña tamén. Pero que pasa, non Pues vou no. poder descansar. A ver, esto es simplemente moi fácil, Mar. Esto es simplemente o inicio do expediente. Como estamos vendo que Mar está traballando moi ben, e a festa do pan desde que nos entramos hasta este ano, a verdade é que mellorou moito, non só nas cousas que se fan, sino sobre todo na xente que asiste á festa, que tamén, pois eso, é darlle máis fama o que é o Concello de Ribadumia. Pois este ano queremos iniciar os trámites para que tamén sexa considerada pois festa de interese turístico, neste caso, que polo que hai que empezar, autonómica. Os trámites pois é simplemente presentar o expediente, hai que cumplir os requisitos que en principio consideramos que si se cumplen. A maior parte dos requisitos o que é antigüidade, singularidade, que se leva feito de forma consecutiva durante X anos, que ten un certo valor cultural, que nestes últimos anos se está pois facendo non só co que se facía sempre de baixar os muiños do Batán, sino tamén pois hai esa escenificación pois do que é a moenda e de como pois se debulla o millo. Entonces, é dicir, nós consideramos que sí, que efectivamente ten os criterios necesarios para que sexa considerada de interese turístico de Galicia. E o procedimento, pois nada, hai que presentar a solicitude, mandar a dirección de competitividade tan pronto como estea montado o expediente, e despois finalmente será o Consello da Xunta, tras distintos informes que esperemos sexan positivos, a que pois concederá ese nomeamento como festa de interese turístico de Galicia. Perfecto. Algunha anotación ou observación por parte do Grupo Popular? Sí, desde o Partido Popular pois estamos de acordo con solicitar pois que a festa do pan sea unha festa de interese turístico a nivel galego, polas os graves non, sino positivos que vai a supoñer para a propia festa do pan. E eu, en principio, espero que este recoñecemento sea aprobado, sobre todo porque cumpliría os requisitos que na propia orden expón para conseguir esta distinción. Eu que lle pediría neste caso pois, ao grupo de goberno que a memoria é moi importante a hora de acompañar para conseguir esta distinción, pois que sea o máis amplia posible, que se justifique pois en principio todos os requisitos que nelas se exigen, que eu estou convencida de que así vai a ser, desta propia antigüedade, como decía, que tiña que ser pois mínimo 15 anos, que en principio si os cumpliría, os fixo pois o ano pasado, se este era a 17 edición, e despois, bueno, tanto o arraigo como a continuidade da festa, a propia cultura popular, que é o que se promociona nesta festa, así como o arraigo e a idiosincrasia que ten para nós a moenda do millo. Entonces, bueno, solicitarlle que neste caso pois a memoria, que é importante que se presente o máis amplia posible e justificando de alguna maneira pois o máis concreta posible para poder conseguir esta distinción. Alguna anotación? No. Bueno, vamos, con respecto a este inicio deste expediente, por suposto, para declarar a festa como interés turístico, pois evidentemente, nós o que pretendemos, este equipo de goberno pretende pois dar un paso máis, digamos, para conseguir pois mellores resultados desta propia festa en materia gastronómica, en materia de turismo, polo tanto, eu creo que a festa do pan é algo que nos pode axudar, porque vai a poñer en valor, quizáis máis, pois a Ruta da Pedra da Auga, a variante espiritual, e polo tanto, sempre é un plus máis para ese movimento económico que todos os veciños de Ribadumia, de Ribadumia, da comarca tamén, por suposto, pois que se necesita para que haxa un crecemento e ao mesmo tempo pois tamén un benestar. Por lo tanto, agradecer ao Grupo Popular tamén que apoien esta proposta, porque entendemos que é unha proposta de
de interés xeral para todo o Concello de Ribadumia. Pasamos a votar este punto. Votos a favor. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que sería a aprobación de protocolo de intercambio de información do IAE. Pasa a comentar este punto a concelleira Pilar Martínez. A ver, este é simplemente un trámite administrativo que hai que cubrir, que temos que cubrir, que é un paso máis na asunción que fixemos da tramitación da recaudación no Concello. Entón, no caso do imposto de actividades económicas, para ter actualizado o que serían as bases de datos e o censo definitivo, tanto dos que están obrigados ao pagamento como dos que están exentos, pois hai que firmar un convenio, neste caso coa Subdirección Xeral de Aplicacións da Axencia Tributaria, e con este convenio que vamos a conseguir é un dobre intercambio de información entre ambas administracións de forma periódica. Por un lado, os concellos temos que facilitarlle a Administración Tributaria o que é o censo en cada exercicio, as altas, baixas e modificacións que se vayan producindo, e a Axencia Tributaria, de cara a emitir os recibos, temos que facilitar o que sería o censo definitivo e tamén o que serían xa altas, baixas e variacións definitivas antes de emitir os recibos. O procedimento é moi fácil, é un procedimento telemático que está instaurado desde 2005, que está funcionando sin ningún problema desde ese momento. Entonces, simplemente o Concello vai facer unha petición online á Axencia Tributaria e eles van a tramitar ese censo e normalmente dun día para outro xa se pode facer a descarga do ficheiro onde constan os datos que ten a Axencia Tributaria. O único requisito que nos piden é ter un certificado digital de usuario do Concello, a nome do Concello, con a persoa que o represente, neste caso será o alcalde, e os ficheiros que vamos a manexar, evidentemente, van ser o censo definitivo de obrigados ao pagamento, así como o censo definitivo da xente que está exenta das empresas ou dos autónomos que están exentos do pagamento. Non ten tampouco máis miga. Gracias, Pilar. Algúnha anotación ou observación por parte do Grupo Popular? Creo que xa, como ben comentou a Pilar, pois non deixa de ser un protocolo e un convenio tipo, neste caso entre a Axencia Estatal de Administración Tributaria e o propio Concello de Ribadumia para intercambiar información entre ambas administracións. É ben certo que este convenio antes estaba firmado entre o oral e a propia Axencia Tributaria, pero dado que agora a xestión da recaudación deste imposto pois corre a cargo do Concello, pois ten que firmar este convenio. O que si a postura do Partido Popular neste caso, por responsabilidade política, vai a ser o noso voto a favor, pero bueno, discrepamos, como xo manifestamos no pleno cando foi debatido, de que a xestión de toda a recaudación do Concello de Ribadumia se quitara naquel caso de oral e pasara a manos do Concello, pola simple razón que naquel momento pois non había ningún estudio económico que nos avalara pois ese aforro e esa mellora que desde o propio equipo de goberno neste caso se manifestaba. Entonces, nós, pois, por coherencia, por responsabilidade, sabemos que eses tributos pois tenos que ingresar o propio Concello, pois vamos a votar a favor. Vamos a ver, agradecemos que votedes a favor. De todas as maneiras, esa apunte ou esa mención que faz a xestión da recaudación, a verdade é que este equipo de goberno está moi contento e satisfeito coa xestión realizada, primeiro porque ya forramos a todos os veciños de Ribadumia 100.000 euros, e segundo porque fixemos unha implantación do sistema de recaudación de todos os veciños que creo que está sendo, bueno, pois pode haber algún erro puntual, pero sí que está tendo éxito con este novo sistema de recaudación, aparte dos beneficios que trae para todos os veciños, que se hai algunha duda, que se hai algunha aclaración que haxa que facer, pois se pode facer dentro do Concello sin ter que desplazarse a outros concellos ou incluso ter que ir á Diputación de Pontevedra. Por lo tanto, eu creo que este cambio de oral, este cambio de recaudación, no que antes o recaudaba oral e que agora o recaudamos o Concello de Ribadumia,
Ribadumia, eu creo que cada día este equipo de goberno está máis contento, está máis satisfeito de haber feito este cambio. Pero hai dous aspectos fundamentais. Un, que se aforran sobre 100.000 euros, e outro que é moito máis práctico, moito máis funcional para todos os veciños de Ribadumia. Lamentamos que o Grupo Popular pois siga nesa posición de que era mellor, digamos, que a oral recaudase os impostos. Tampouco esperamos outras cousas. É normal que vos sintades esa posición, ou que esa posición que sea a vosa, sempre foi dentro do principio. Eu creo que por parte do equipo de goberno que foi un acerto iniciar esta xestión que creo que está sendo un éxito. Por lo tanto, pasamos a votar este punto. Pasamos a votar este punto número 5. Votos a favor. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é o convenio coa Dirección Xeral do Catastro de colaboración en materia de xestión catastral. Pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Este tamén algo parecido, solo que neste caso o convenio é coa Dirección Xeral do Catastro, que depende do Ministerio de Facenda. É un convenio no que xa levamos tempo traballando, buscando, incluso mirando a maneira de facer o mellor posible, e o último paso que temos que facer é firmar este convenio coa Secretaría de Estado, que, aparte de outras moitas cousas, é dicir, o que vai permitir, así a grandes rasgos, para que todos nos entendamos, é que todos aqueles trámites que hai que facer o que habería que desplazarse maioritariamente a Pontevedra de catastro, é dicir, todo o que serían alteracións de dominio, expedientes de baixa, alteracións físicas, económicas, cambios de titularidade, que precisamente agora este último ano co tema das regularizacións, pois hai bastantes incluso discrepancias dos veciños que non están de acordo coa regularización catastral e cos datos que saíron desa regularización. A diferencia non é só, como se facía antes, que os veciños viñan aquí e desde aquí se lles explicaba máis menos, se lles daban os impresos que tiñan que máis menos firmar e tiñan que ir a Pontevedra. Ahora mismo o que vai permitir este convenio é incluso gravar informáticamente os expedientes, é dicir, non só se van a tramitar, non só se vai atender os veciños, senón que o traballo que se faga aquí xa se vai gravar directamente no que son os medios informáticos da Dirección Xeral de Catastro, co cal non só os veciños non teñen que ir a Pontevedra, senón que se axilizan os trámites, porque aquí só se lle daba información, despois tiñan que ir ali, volver a presentar os papéis, e desa maneira xa se presenta daqui. Como vos dicía, para calquera tipo, o sea, para a maior parte de trámites que hai que facer con catastro, está previsto máis menos que empece a funcionar a partir do mes que ven, unha vez que se firme este convenio, e fundamentalmente eso, está funcionando noutros concellos ben, polo que temos falado con outros concellos, e nos o que propoñemos é que se poida facer tamén ese tipo de convenios aquí no concello, e despois xa se delimitará con que días haberá de atención aos veciños. Gracias, Pilar. ¿Alguna notación ou observación por parte do Grupo Popular? Sí, a postura do Partido Popular vai a ser a mesma que no punto anterior. No punto anterior era coa Axencia Tributaria, neste caso é coa propia Axencia de Catastro, a Dirección General de Catastro, e manifestar a mesma postura, que por responsabilidade política volvamos a votar a favor. Discrepo coas palabras que o alcalde manifestou anteriormente. O Partido Popular non está en contra de que o Concello de Ribadumia aforre 100.000 euros, para nada. Nos dixemos que sempre apoiaríamos si ese modelo era o que realmente era mellor para o Concello, se aforraba ese dinheiro. A día de hoxe non se sabe o que se vai a aforrar, cando a finais de ano, a finais de exercicio, vostede traiga os números e nos diga que vai a aforrar. Nós xa manifestamos desde un primeiro momento que se houbera un estudio económico que nos dixera que se iba a aforrar, nós éramos os primeiros interesados, pero non podemos decir eso, porque a día de hoxe non hai ningún estudio, e a día de hoxe vostede pois non sabe canto dinheiro vai a aforrar, porque fala de 100.000 euros, pero as contas do Concello demostrarán pois a finais
do exercicio. Que tampouco estamos de acordo que funcione tan ben, no sentido de que, bueno, solamente a emisión dos recibos de agua do ano 2017, pois unha vez máis, pois veñen con errores, con numerosos errores que os veciños nos van transmitindo pois día tras día. Entonces, que todo funciona perfecto e que os veciños están encantados, pois nos, desde logo que a nos manifestan, non é iso, estamos empezando. Oxalá, pois, co tempo eso se corrixa e o Concello aforre diñeiro, pero nós, desde logo, coa información que temos encima da mesa no seu día, cando se tomou acordo para salir da recaudación de oral, non tiñamos datos e, desde logo, nos, por responsabilidade, non vamos a falar pois por falar sobre o aire, como fai vostede, de que se aforra 100.000 euros sin ningún tipo de papel, sin ningún tipo de documento, sin ningún tipo de estudio que así non lo manifeste. Bueno, a verdade é que, bueno, seguimos na mesma opinión, eu creo que o non querer ver a realidade, pois, evidentemente, nós tampouco vamos a facer máis esforzos. Pode haber algún erro puntual. Esta é unha posta en marcha dun servicio que empezamos de cero, e pode haber algún erro, pero se soluciona de inmediato, por lo tanto non hai esa problemática que vostede está dicindo. En algún caso, pois, percibimos que había un error, se avisou incluso ao veciño para solucionar o problema, e o que é o aforro, por suposto, é unha realidade, é dicir, que se lle pagaba ao oral 100.000 euros, pois eso é así. Por lo tanto, a posta en marcha do servicio e as facilidades que ten o servicio, pois evidentemente tamén é unha realidade. Por lo tanto, evidentemente tampouco vamos a incidir moito máis no tema. Non sabemos que o Partido Popular pois lle costa aceptar esa realidade, esa mellora, esas vantaxes para todos os veciños. Entón, bueno, pois tampouco vamos a insistir moito máis. Eu creo que a finales de ano efectivamente se pode ver esta realidade, pero a realidade é que os veciños hoxe poden solucionar os problemas aquí neste Concello de Ribadumia de inmediato. E nós non temos, evidentemente, esas queixas ou eses recibos que vostede está dicindo do 2017, porque non os temos. É dicir, cando ven un veciño para facer unha consulta ou solucionar un problema que a mellor non lle parece que estea ben cuadrado, ven aquí ao Concello de Ribadumia, se lle dan todas as explicacións, e se hai un erro se corrixe como se fixo toda a vida e como hai que seguir facendo. Por lo tanto, eu creo que a posta en marcha deste servicio creo que é un éxito, e creo que a verdade é que en un futuro vai a dar posiblemente mellores resultados. En canto ao punto número 6, que é un convenio coa Dirección Xeral de Catastro, pois digamos que é unha evolución do punto anterior, porque con este convenio con Catastro, os veciños de Ribadumia non necesitan ir a Pontevedra a solucionar os seus problemas, que incluso ante Catastro se tardan incluso 2 anos, 3 anos para solucionar estes problemas. Catastro precisamente non é unha administración rápida, pero dende aquí, dende o Concello, evidentemente, pois llevamos a facilitar a todos os veciños pois esa conexión con Catastro para solucionar todos os seus problemas. Por lo tanto, eu creo que todo ben enlazado. Primeiro, o tema da recaudación foi moi importante para o Concello de Ribadumia, e este convenio con Catastro vai a ser moi importante para o Concello de Ribadumia, e, como digo, é unha evolución, digamos, do anteriormente exposto, e esos todos son vantaxes para os veciños de Ribadumia. Pasamos a votar este punto. Votos a favor? Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que é Ordenanza Xeral de Recaudación do Concello de Ribadumia. Pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Vamos a ver, é que hoxe tocou todo económico, non teño culpa. Vamos a ver, esta Ordenanza Xeral de Recaudación traese a pleno, sobre todo para recoñecer determinadas posibilidades de pago aos veciños que non están recollidas nas normas xerais e que nós consideramos que son importantes e son beneficiosas para eles. De todas formas, o que sería unha normativa moi básica sobre as formas, medios e prazos de pagamento dos tributos solo en período voluntario. Despois, dixeches, non dixeches, se me chamas mentiroso e non sei por qué. Bien, en período voluntario, porque recordo que o que sería o cobro en período executivo pasou, o sea, no pleno de abril,
pois aprobouse que se lle dese á Axencia Tributaria de Galicia. No non recollido nesta ordenanza, evidentemente, estamos o que poñan tanto a legislación autonómica como estatal sobre a materia. Con respecto ao que é o pago do que serían os tributos, impostos e tasas que ten o Concello municipais, podería pagar calquera persoa, isto está recoñecido en prácticamente todas as ordenanzas, independentemente de que sexa ou non o obrigado pagamento. É dicir, eu podería pagar un recibo de mar, non habería ningún problema, nas entidades colaboradoras que están autorizadas. Medios para facer ese pagamento, nós aquí temos tres, é dicir, sería en efectivo nas ventanillas das oficinas das entidades bancarias colaboradoras, pódese facer a través de tarxeta de crédito ou de débito nas pasarelas electrónicas das entidades autorizadas e a través de domiciliación bancaria, que é realmente o que se tende no futuro, nunha conta na que figure a persona que paga como autorizada ou titular desa conta. E, bueno, e despois calquera outra, evidentemente, que pois as normas básicas superiores á ordenanza municipal obriguen, dependendo de cada tributo que sexa. Os prazos, evidentemente, os que están marcados en cada imposto, en cada tasa, en cada tributo, que ademais son os que vamos a ver no punto seguinte. Importante desta ordenanza que se trae a pleno e particular para aquí, para o Concello de Ribadumia. Por un lado, o que serían os fraccionamentos ou adiamentos do pago. É dicir, isto que en principio, pois, por exemplo, no oral está recoñecido solo para persoas que teñen especiais dificultades económicas, pero solo así, que teñen que traer un informe de servicios sociais neste caso, nos ampliámolo, e de feito no IBI da Urbana de 2017 deste ano xa foi recoñecido nos propios recibos, os que os recibistes, pois xa está posto ali que se pode fraccionar. Pódese fraccionar calquera tributo, sempre e cando, neste caso, nos puxemos que o importe do recibo sexa igual ou superior a 120 euros, ten que solicitalo necesariamente o titular da conta onde se vai a domiciliar, que se vai a domiciliar, é obrigatorio domiciliar os pagamentos, normalmente a persona non fai falta que traia unha documentación de servicios sociais, simplemente con que declare pois, que ten esas dificultades económicos financeiras transitorias, xa se pode acoller a este fraccionamento e evidentemente non poden estar incluídos no plan de pago personalizado que vamos a ver despois, ou aquelas tasas ou impostos que correspondan a sancións ou que xa se pasara o período voluntario e que estean en período executivo, aí xa non podería acceder a ese fraccionamento. Como sería o procedimento? A norma xeral sería dividir o pagamento en dous prazos, sen intereses, sempre que se faga no período voluntario. É dicir, o IBI deste ano, por exemplo, eu solicitei que me fraccionaran nos dous plazos, domicilians, fixen a solicitude e o período voluntario acaba, creo, cando acaba dolo? En outubro, pero 20 algo de outubro, non? O 20 e pico de outubro. E eu o que fixen foi solicitar que me fraccionaran e vou pagar a mitade o 17 de setembro e a outra metade o 17 de outubro. Entonces, houve, polo visto, se hai moitas solicitudes, sobre todo de xente que ten pois, os IBIs altos, pois si houve moitas solicitudes de a xente que solicitou o fraccionamento. Este fraccionamento en dous prazos pode aumentar a 4 prazos, tamén sin pagar intereses, en caso de desempregados que non teñen prestación económica, beneficiarios de pensións non contributivas ou pensións contributivas de viudedade que estean por debaixo do salario mínimo interprofesional, perceptores de axuda de emerxencia social, de risga ou axudas similares. E a outra novidade sería ese plan personalizado de pagos. Ese plan personalizado de pagos, o que se pretende é que aquelas persoas que o soliciten e que teñan interese en facelo, que poidan pagar todos os seus tributos, excepto a auga, porque a auga sí que é un tributo que é de difícil
cuantificación, é dicir, este ano podes consumir máis e po ano que ven podes consumir menos, entonces, excepto a auga, facer a suma de todos os tributos e dividilos ata en 6 prazos. Para eso, tes que ser tamén titular dunha conta de domiciliación, pódese facer a solicitude en calquera momento do ano, solo que, para que teña efecto no propio exercicio, ten que facerse entre 1 e 31 de xaneiro, que ti podelo facer en febreiro, pero xa entraría en vigor para o ano seguinte. Ten que estar domiciliado tamén, e outra das condicións é que, evidentemente, non podes ter deudas co Concello. O procedimento, como dicía, de 2 a 6 prazos, sen intereses. O primeiro pagamento sería 1 de marzo, o último 1 de outubro. Calcúlase sobre o exercicio tributario do ano anterior, é dicir, sumaríanse os tributos, é dicir, o IBI, o de coches, cal me falta? O lixo, sumaríanse e faríase o cálculo sobre o 95% desas liquidacións. Ese 95%, as diferencias na última cuota, pois faríase a regularización. E quedaríanos algo así como isto, é dicir, de 1 a 6 cuotas, e dependendo das cuotas que cada un escollese, pois, se faz en 2 cuotas, pagarías 1 de marzo e 1 de outubro, en 3, marzo, xullo, outubro, en 4, esas cuotas que están aí. Por exemplo, unha persona que o queira solicitar para o ano que ven, para o 2019, pois imagínate que pague de IBI 350, de lixo creo que son 63, fixeno así por riba, e de vehículos, os coches máis pequenos, pois pagan 75. Total, 488 euros que terías que pagar anuais. En 2019, pois podes optar por esas 6 posibilidades. En 2 prazos pagarías 244 euros en marzo e 244 en outubro. E olvidaríaste de pagar a urbana en outubro e o lixo en marzo e en noviembre. Se o queres en 3, pois 162 euros, o 1 de marzo, o 1 de xullo e 1 de outubro. E así sucesivamente, esta última cuota, que non vexo moito con dolores aí, que serían as 6 cuotas, que aí evidentemente si pagarías cada mes do 1 de marzo ao 1 de outubro, e pagarías 81,33 euros cada mes. Ese sería ese plan de pagos personalizado que aquel que lle interese pode solicitalo. O que non lle interese, evidentemente, pois pagará nos períodos voluntarios que corresponden a cada tributo. Si te arrepintes polo medio do camiño, evidentemente, si aínda estás en plazo de pagar en período voluntario, podes suspendelo e pagar os tributos en período voluntario. Si xa pasou o período, evidentemente, hai que solicitalo por vía executiva. Pero, bueno, esperemos que o que o faga así, pois, teña intención de pagar. E nada máis. Gracias, Pilar. ¿Alguna anotación ou observación por parte do Grupo Popular? Sí, mira, cales son, que outro día na comisión se me olvidou de preguntar, cales son as entidades colaboradoras autorizadas para facer os pagos do... Ainda hoxe tivemos unha reunión co Santander, que estamos pendientes deles porque teñen un problema co tema de si se queda unha oficina, si se van. Ainda non teño moi claro, non están unificados aínda. De feito, creo non, hoxe na reunión dixo que tan pronto como teñan a decisión tomada, o primeiro que se vai enterar é o Concello. Pero ahora mismo a decisión está, teñen as 2 oficinas, aínda non tal. Ahora mismo, creo que están nos recibos a banca, o sea, que se pode pagar todos os días en horario de ventanilla de 9 a 2, Dolores, corrígeme se me equivoco, de 9 a 2 todos os días, non como antes que solo se podía martes e jueves de 8:30 a 10, creo. Ahora mismo pódese todos os días de 9 a 2, e o Banco Sabadell tamén en ventanilla todos os días de 9 a 2. Era importante que, neste caso, pois outra entidade que está no Concello. Claro, pero teñen o problema este que teñen, que si se unen, que se van a acabar unindo, e evidentemente sospeito que unha das oficinas que van a cerrar, sospeito, pero bueno, o que dixeron foi que vamos ser os primeiros en dicilo. Sí, que seremos os primeiros en sabelo, pero, bueno, os primeiros non, os segundos despois deles, evidentemente. Pero aínda tivemos hoxe unha reunión ás 11 da mañán co director de zona, ou eu non sei exactamente o que era. Sobre todo por comodidade dos veciños, porque sean xusto as 2 entidades do Concello de Ribadumia. Bueno, neste caso da ordenanza, pois vamos a estar tamén
a favor, unha ordenanza xeral de recaudación para recaudar os impostos e, bueno, pois que trae este plan de pago personalizado que o vexo positivo a hora de que calquera veciño pois poida un pouco dende principio de ano saber o que lle vai vir ao largo do ano e poida planificar e poida economizar neste caso e organizarse para saber e poder pagar pois neste caso pois en 6 pagos. Entonces, bueno, pois estamos de acordo. O que sí que esta información lle chegue aos veciños, non sei se lle enviou unha carta, pero era bo que se lle enviara pois unha nota informativa a cada unha das viviendas. Pero primeiro hai que aprobalo. Exacto, pero si a chegamos a mandar antes de aprobalo, zasca. No, pero digo que se informe porque é positivo, pero é importante que a xente se entere neste caso, entonces, pois que se lle mande unha carta a cada unha das viviendas. Bueno, primeiro agradecer que apoyedes este punto destas melloras ou facilidades de cobros para os veciños de Ribadumia. Só un apunte, tampouco vou incidir moito máis, sorprende, de alguma maneira, que esteades a favor desto e que non esteades a favor de recaudar nosos impostos. Precisamente este tipo de melloras é porque nos estamos recaudando os impostos, por lo tanto hai unha contradicción por parte do Grupo Popular que é unha evidencia. É dicir, se estamos conseguindo estas melloras, evidentemente é precisamente porque a recaudación pois elevamos dentro do Concello de Ribadumia. Por lo tanto, é dicir, isto digamos que é unha mellora máis do servicio de recaudación que de alguma maneira puxo en marcha o equipo de goberno. Pasamos a votar porque o oral tamén se podía fraccionar, este punto. No. Podíase fraccionar solo con xustificante dos servicios sociais e non había plan de pago personalizado. Non era necesario o plan de servicios sociais. Queres que cho lea? Teño aquí, marcado un fosforito, ademais, porque xa sabía que ibas a dicir. No, pero as solicitudes que se teñen feito no oral precisamente non iban acompañados de lamentamos. Déixame solo dúas cousas. Unha, documentación para presentar coas solicitudes de aprazamento. Apenas puden falar, porque non... Pero falache si interrompiches. Mira, xustificación das dificultades económico-financieras que lle impidan de forma transitoria efectuar o pagamento. Mais, digoche máis, para fraccionar ou aprazar, mínimo, as deudas, o principal solo se podía se tiñas máis de 6.000 euros por un período de 4 meses e dai sucesivamente. E previo estudio do informe socioeconómico suscrito polos servicios de asistencia social. A ver, está aquí, non estou inventando. Son coñecedoras de moitísimos casos que foron a fraccionar e non se lle pideu, non se fixo ningún informe socioeconómico desde servicios sociales para poder fraccionar. Isto, pois, calquera veciño que me este escoitando sabe que é certo porque non é nin o primeiro, nin o segundo, nin o terceiro. Como non te acordabas antes donte de que non se podían facer fotocopias. A documentación é que lle podemos pedir a oral todos aqueles veciños que solicitaron o fraccionamento ao largo de todos estes anos. Agradecemos que apoyedes este punto, agradecemos que ponemos este punto, sabemos que é unha mellora para os veciños de Ribadumia, sabemos que é unha iniciativa deste equipo de goberno e isto é unha mellora, digamos, do servicio de recaudación e iso ten que quedar claro e conciso, que nunca se levou a cabo hasta este momento e polo tanto, bueno, creo que efectivamente o que hai que publicitarlo, facerlo chegar a todas as casas porque é unha opción máis, bueno, pues para aquelas persoas, pues ao mellor que necesitan, pues de alguma maneira repartir os pagos. Votos a favor? Pasamos ao punto número 8 da orde do día, que sería o calendario fiscal do 2019. Pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Este non ten máis que dicir, é un trámite que hai que facer de cara ao ano 2019 e prácticamente é o mesmo calendario fiscal que estamos tendo de sempre, coa inclusión neste caso da división do recibo da auga en dous fraccionamentos que foi o que se aprobou, que se trouxe aquí a aprobar por parte deste equipo de goberno o ano pasado. Entonces, a partir deste ano entra en vigor, é dicir, xa o 2018 que se cobrará para o ano que ven, o primeiro semestre a principios de ano, xa se vai en dúas partes, vanse facer dúas lecturas. Entonces recoller prácticamente o calendario fiscal que temos agora. Solo se variaron o imposto de vehículos que se adiantou, pois non sei se son 10 días,
para que coincidiran máis menos, para que todo o mundo máis menos teña pois claro que as datas de inicio son o día 15 e os cargos en conta normalmente son os día 10 deses meses. Está dividido por trimestres, é dicir, o que o imposto de vehículos iría no primeiro trimestre, o que é o período máis importante de cobro. A auga e o lixo irían no segundo semestre, o IBI iría no terceiro, o IBI e o IAE, o Imposto de Actividades Económicas, no terceiro trimestre, e outra vez o segundo semestre de auga e lixo irían no último trimestre do ano 2019. Por exemplo, o que falamos, tamén o comentamos na comisión informativa, que bueno, que a cada un mirará o seu, evidentemente, pero pois isto de ter aquí o oral, pois tamén permite recoller pois as sensibilidades pois dos veciños. E, por exemplo, eu creo que a primeira proposta que había de calendario fiscal, pois os cargos en conta, porque eso sí que, por exemplo, as persoas que se encargan do servizo de recadación si o teñen en conta. Pois, por exemplo, non cargar determinados meses como poden ser as navidades, como pode ser setiembre, cos colegios, os libros e as navidades, pois porque son as navidades, evidentemente, pero, por exemplo, por que o 10 de abril? Pois porque houve un par de veciños que viñeron por aquí, que neste caso eran veciños que estaban pois, cobrando a prestación de desemprego, e claro, se antes estaba, imaginadevos, o día 7, dicían, bueno, pois por que non o poñedes o día 10? Porque a min págame o día 10. Entonces, eso é tamén unha das cousas boas que ten ter aquí o servicio, que podes ti variar en función do que pois, a maior parte da xente che decide. Se fora no oral, era o que manda oral, punto. E tamén se separou o cargo en cuenta da auga e do lixo pois para que non pasaran os dous recibos o día 10, aínda que coinciden nas fechas, polo menos dar de marxe pois, unha semana entre un e outro. Tamén pois, foi outra suxerencia, por decirlo de alguna maneira, pois, feita por un veciño. Aquí faltaría o que é o alcantarillado, que é un impuesto que non cobramos nós, que cobra, ten delegada a xestión Espina e Delfín, se non me equivoco, e pasan, pois, antes de marzo, o primeiro semestre pasa, o último semestre do ano anterior, a principios de febreiro, creo que pasa, e despois en setembro, outubro, novembro pasa o segundo semestre do alcantarillado. Algunha aclaración ou anotación por parte do Grupo Popular? Non deixa de ser un calendario fiscal para cando se van a pasar o cobro. Un pouco no tema de oral nos pasaba o calendario fiscal e cotejábase con oral, non era o que dicía oral aquí, era, non, pasábanolo e máis ou menos pois é prácticamente as fechas coinciden con estes e en algúns casos, por exemplo, o tema da auga que nós facíamos as lecturas, poñíamos nós as fechas, o sea que oral nos pasaba un borrador e nos dábamos o visto, bueno, non era oral hacía e deshacía lo que ellos querían a su antojo. Quería enseñarte algo, pero non o topamos co calendario. Pero po próximo pleno hai de traerlo do oral, para que vexas o vos que era. Sería, como todos, terán as súas cousas positivas e as súas cousas negativas, bueno, claro, como o Concello terá as súas cousas positivas e negativas. Eu creo que calquera de nós, todos temos... Non somos os primeiros que recoñecemos que nos equivocamos. Nadie é perfecto, eu creo que nesta... Bueno, aquí parece que ahora... Hasta ahora parecía que eras ti. O lobo e o logro, non, o desastre son eu, según vos son eu, non, pero tamén estamos vendo aquí el logro, el lobo que nos va a atacar é o oral. Hasta ahora oral tuvo as súas cousas positivas, como o demostramos, e o mellor o tempo pois tamén nos dá razón. Pode ser. Exactamente, entonces, bueno, tamén non lle botemos a culpa sempre a oral. Bueno, agradecer tamén entonces que apoyedes este punto, ¿no? A verdade é que volvemos a insistir, nós nunca tan contentos estuvemos como a salir do oral, ¿no? E eu vou te adelantar algo, Salomé, é dicir, vai haber concellos gobernados polo Partido Popular que van a levar a cabo o servicio de recaudación o mismo que estamos levando nós, non nesta legislatura, pero si na próxima legislatura. É un adianto para que de alguma maneira, pois, ao mellor fagas algunha consulta, porque eu creo que sería importante que entre os teus compañeiros, pois ao mellor que, bueno, que o vises, que o pensases, a verdade é que estamos moi contentos de dar ese paso que
que non era fácil dar, pero que creemos que todos son ventaxas, e hoxe, bueno, pois está demostrando que todos son ventaxas, e aparte non hai impedimentos por parte deste servicio que nós vamos a defender que foi bo no seu momento, pero a día de hoxe pois non son imprescindibles para poder levar a cabo o servicio de recaudación, pero si é certo que os concellos no seu momento pois, bueno, pois era un recurso importante para poder levar a cabo pois, este tipo de xestións, pero a día de hoxe evidentemente non son unha pincelada solamente non son imprescindibles. Unha pincelada solamente? Eu creo que xa eu solo decir que a día de hoxe eu non sei na próxima legislatura o que pasará, non a día de hoxe pois máis do 90% dos concellos, esa é unha realidade que se pode ver a nivel provincia, teñen a xestión coral, por algo será, digo, vale. Salome Peña pois era malísima, pero extraña a min que o 90% dos concellos da provincia de Pontevedra pois tamén sean tan malos todos os alcaldes, independentemente da súa cor política, cada vez pois se están acerindo máis, que se aciren máis concellos a oral. Nos estamos, eu baso menos datos a día de hoxe, o que veña mañán, pois non sei. Digo que nós nunca tan contentos estuvemos como haber abandonado a oral, que era un servicio que no último ano de xestión, pois a verdade é que lle faltou esa competitividade de xestión que é tan necesaria para xestionar os recursos de todos os veciños. O tempo ademais dirá e quitará razóns. De todas as maneiras, a min gustaríame ver si vostede ganase as próximas eleccións, se mantería este servicio ou se quitase este servicio. Votos a favor? Pasamos ao punto número 9 da orde do día, que é o acordo de disolución da Mancomunidade Voluntaria de Municipios de Arousa, e vai a pasar a comentar este punto a secretaria Dolores. Este es el asunto de ratificar el acuerdo adoptado el 24 de octubre de 2017 por la Mancomunidad Voluntaria de Municipios de Arousa sobre la disolución, liquidación y distribución del patrimonio, así como la desestimación de las reclamaciones. Desde el año 2015-2016 empezaron a hacer gestiones para disolver la mancomunidad de municipios que tiene como único objeto la gestión del matadero, y en octubre del 2017 se acordó ya definitivamente iniciar los trámites para su disolución. La liquidación del patrimonio de las instalaciones, tanto el terreno pertenece a la comunidad de Montes, por lo cual se pasará, no seguir manteniendo la mancomunidad de Montes, y el concesionario pues pasará a pagarle la cuota que venía pagando la mancomunidad y seguirá pagando a la comunidad de Montes. A fecha 2000, creo que es 31 de diciembre de 2016 la data que nos pone aquí, con lo cual me imagino que ahora lo actualizarían o seguirá siendo la misma. El saldo que tenían era de 104.000 euros, entonces se acordaron que en función de las cuotas que cada concello había aportado durante todo este tiempo se hiciera la distribución. El 85% le correspondería a Villa García, que serían 84.159,63, y a los concellos de Meaño, Meis y Ribadumia, que fueron aportando cuotas durante algunos años regularmente, un caso 8, 7 y 5, pues le corresponderían 4.950,10. Hay los informes favorables tanto de la Xunta como de la Diputación para la disolución, y ahora lo que falta sería la ratificación por cada uno de los concellos. Alguna aclaración por parte do Grupo Popular? Non, estamos de acordo porque, bueno, isto é un mero trámite. Está claro que esa mancomunidade pois, no seu día funcionou porque se tiña mancomunado Matadeiro nese momento a nivel comarca. Agora, unha vez que empezou a funcionar o Matadero de Cambados, pois se quedou sin actividade, e, bueno, que se disolva pois é normal, e estamos de acordo. Pasamos a votar este punto. Votos a favor? Pasamos ao punto non todos. Pasamos ao punto número 10 da orde do día, que é o expediente número 1/2018 de modificación de créditos. Bueno, o expediente de modificación de créditos, este é o expediente número 1 do 2018, bueno, no que, bueno, pues, hai un importe a incrementar na partida. Estamos falando pois dunha caseta e equipo para a cloración de auga que vai a supoñer pois unha inversión de 22.250 euros aproximadamente, que vai a estar no depósito de auga municipal que está en Sete Pías,
vai haber outro importe a incrementar na partida, que é a adquisición de maquinarias para vías e obras, que vai a ser unha desbrozadora para o tractor actual que temos, o New Holland, e tamén un remolque para o tractor pequeno que temos, que é un SAME, tamén con importe de 20.750 euros, maquinaria que se necesita para a limpieza de vías, das distintas vías do Concello de Ribadumia. Despois vai haber tamén unha terceira partida, que é a accesibilidade ao edificio e cafetería e gimnasio de Cabanelas. Aquí o que se pretende de alguna maneira é regularizar, digamos, a cafetería de Cabanelas e ao mesmo tempo dar esa accesibilidade para que nos permitan de alguna maneira poder regularizalo. Esta é unha inversión en torno a 30.250 euros. Tamén hai que incrementar a partida de a construción dun muro en Leiro para a senda Pionil. Estamos a falar de digamos o cruce que colle para o Barreiro, onde está a rotonda, digamos, do Barril, entre a rotonda, entre a entrada para o Barreiro e hasta xusto a rotonda, un pouquiño antes da rotonda se fixe unha inversión, pero de aí hasta chegar arriba de todo ou a pasar a curva, digamos, cerrada, pois evidentemente tamén ese muro que, de alguna maneira se tiña plantexado ou se negociou no seu momento, que iba a facer a inversión a Xunta, por distintas razóns non o vai a poder facer. Entonces asumimos, digamos, esta partida para continuar o muro e ao mesmo tempo digamos que se poida facer esa senda Pionil e mellorar, por suposto, esa carretera. Eso estamos falando dunha partida en torno a 95.000 euros. Aquí hai unha negociación, digamos, coa Xunta de Galicia, porque aínda que nos invertimos estos 95.000 euros, de alguna maneira isto vai haber unha contrapartida, porque dentro do principio, cando empezamos a falar, isto lles correspondía a eles, polo tanto, por algún problema administrativo non vai a poder ser desta forma, polo tanto asumimos nós, pero a cambio vai haber outros cambios, digamos, para favorecer, digamos, ao Concello de Ribadumia. E despois tamén vai haber un incremento de outra partida, que é a aportación de adquisición de tractor, que é un convenio que firmamos coa Consellería de Medio Rural. O Concello de Ribadumia vai adquirir un novo tractor, unha nova debrozadora, con dúas debrozadoras, unha debrozadora lateral e unha debrozadora tamén trasera para manter limpias, digamos, os viais e aquelas zonas, onde poida haber lumes e de alguma maneira que teñamos que actuar ao Concello. Este convenio ten unha partida de 85.000 euros que se responsabiliza, digamos, a Xunta de Galicia, neste caso a Consellería de Medio Rural, e o Concello de Ribadumia ten que poñer o IVA, polo tanto temos que, digamos, incrementar esa partida en 18.000 euros. Despois temos as melloras tamén dos cementerios, tanto de Sisán como Leiro, das que vimos tendo reunións nas distintas parroquias, mellorar, digamos, os cementerios, que eran peticións veciñais e aparte parece ser que necesarias. Parece ser non, son necesarias, e, aí tamén hai que incrementar a partida en 50.000 euros. Vai haber outro incremento de outra partida, que é a aportación ao Plan Marco 2018-2019, nas que, de alguna maneira hai que facer muros nestas pistas, sobre todo ali en Leiro, donde, hai que, no Plan Marco recollese 4 pistas, pero dúas delas van a necesitar un muro, e o Plan Marco subvenciona, pero non subvenciona os muros, polo tanto, o Concello ten que incrementar esta partida en 17.329 euros. Despois tamén temos que incrementar a partida na instalación de marquesinas, unha marquesina que vai estar en Forxán, e outra marquesina que vai estar en Gándara, aquí en Ribadumia, e outra marquesina en Villaverde, no Couto de Arriba. Eso supón aproximadamente uns 7.250 euros, pero son melloras importantes. As marquesinas que habían eran de anos moi anteriores, e a verdade é que se queremos manter un Concello cunha imaxe máis ou menos adecuada, estas marquesinas é imprescindible sustituílas. Despois tamén vamos a incrementar a partida de Red Natura. Nos aprobaron unha subvención, unha parte tena que poñer o Concello, de 5.789 euros,
que é unha actuación que se vai intentar levar a cabo ali no puente de Barrontes. Despois tamén hai que ver incrementada a partida o equipo e mellora de instalacións culturais, que ao final é a biblioteca municipal na que vai haber unha separación, digamos, para estudio e ao mesmo tempo ordenadores e tamén mobiliario, como digo, en torno a 9.000 euros. Tamén eran peticións sobre todo veciñais. E tamén vai haber un investimento, estas obras están realizadas porque foron realizadas xa no seu momento, investimentos en vías como poden ser en Lois, xunto ao peche da igrexa de Lois, outro muro que, cando estábamos de alguma maneira trazando a pala, levou unha parte do muro, eso está en 14.900 euros, o enfoscado taulú de Enleiro, estamos nos referindo ao enfoscado taulú de Enleiro, ali onde está a Casa Lede, aquele enfoscado que non estaba contemplado, pero entendíamos que había que deixalo mellorado, e como digo, eses dous peches en torno a 14.900 euros. E despois tamén se levou a cabo, digamos, o bombeo de Puente Arnelas. O bombeo de Puente Arnelas, hubo que facer aí algunhas actuacións como poñer, digamos, os distintos motores para bombeo e tamén a instalación eléctrica, e iso se ve incrementada esa partida en 8.185 euros. E tamén no lavadoiro do río Xián, esa partida, distintas actuacións que se fixeron para a recuperación do patrimonio, pero entre o lavadoiro supuxo máis inversión da que estaba prevista, e estamos falando en torno a 5.980 euros. Por lo tanto, hai unha modificación, ou se plantexa unha modificación de crédito, que é a primeira do 2018, e digamos o total deste expediente está en torno a 304.684 euros. Isto, digamos, que é un resumen desta modificación de crédito. Non sei se o Grupo Popular ten que facer algunha anotación ou algunha observación en canto a este punto. Sí, esta expediente de modificación de crédito nos ven a demostrar unha vez máis a falta de planificación e a falta de previsión deste goberno tripartito. Ademais, moitas das obras xa están executadas a día de hoxe, algunhas delas, e despois obras que foron vendidas polo alcalde a diferentes institucións e a diferentes, máis ben colectivos veciños, vemos que agora non tiñan partida presupuestaria e se traen hoxe aquí. Despois tamén nos fala de muros en lugares nos cales os planos nos dicen totalmente o contrario. Eu non sei se é porque o alcalde non se entera do que ven na propia expediente de modificación de créditos, ou é porque nos trata de ocultar información. Información ninguna, aquí a única mentirosa eres ti, por favor, un pouco de respeto. Por favor, un pouco de respeto. Pídolle ao alcalde, estou no meu turno de palabra, non lle faltei o respeto a nadie, vostede me está faltando o respeto a min, xa sei que non lle gustan as verdades, non soporta que lle digan as verdades, a única maneira que ten vostede é chamando mentirosa. Eu me ciño única e exclusivamente aos datos que aquí se mostran. E ademais, vouno a decir, que non é algo que eu me invente. Vostede aquí falase de accesibilidade ao xinasio de Cabanelas. Vostede é unha obra que lle vendeu neste caso o colectivo, o Club Náutico, e nos vemos que vostede vendeu fume, porque non tiña partida presupuestaria para eso, e hoxe aquí atrai hoxe aquí neste expediente de modificación. Non, me gustaría que me deixara intervir no meu turno de palabra, e despois vostede comente o que estime oportuno. Despois, aquí, cando foi da obra do Plan Concellos 2018, o Partido Popular presentou un escrito no cal nós facíamos unha petición de obras con cargo a ese plan para que o Concello as incluíra, e unha delas era precisamente o cementerio de Sisán e o cementerio de Leiro, o cal vostede dixo que chegábamos tarde, o Partido Popular está despistado, o Partido Popular mira, lle pediría, por favor, é que lle quero responder a cada unha das cuestións, porque me parece unha barbaridade o que vostede está dicindo, por eso quero tomar nota de todos os detalles para despois poderlle responder. Dos cementerios, dos distintos cementerios, que quería dicir? Que nós, o Partido Popular de Ribadumia, presentou un escrito
con cargo ao Plan Concellos, cando saleu o Plan Concellos da Diputación do ano 2018, fixe un escrito no Concello no cal nos solicitábamos ao goberno tripartito, neste caso, a petición a incluir nese Plan Concellos dunha serie de obras, entre as cales estaban a mellora de cementerios, como era o de Sisán ou o de Leiro. O cal vostede respondeu, ademais, nun pleno, están aí as actas para velo, no cal o Partido Popular andaba despistado, o Partido Popular, como sempre, chegaba tarde, porque esa obra xa estaba encamiñada, esa obra xa estaba contemplada e, pois vemos que hoxe vostede aquí trai o diñeiro para poder levar a cabo esas obras, que ven un mellora de cementerios, e vostede agora especificou Leiro e Sisán, por importe de 50.000 euros. Despois vostede fala dun muro de peche na igrexa de Lois. A min, a documentación que se me aportou, despois de solicitala, me fala dun muro na cruz en Lois, nada dos accesos nin do entorno da igrexa de Lois, é que non é o entorno da igrexa de Lois. Se vostede fala deste muro, verá que non é o entorno da igrexa de Lois, é o muro no lugar da cruz. Entonces, non sei se é porque vostede non mirou o expediente, se non, eu mirei o expediente, sei o que vostede me quere dicir, ou oculta esa información. Está claro que o muro do peche da igrexa de Lois non é tal muro do peche da igrexa de Lois. E despois, o que nós queríamos que se nos aclarara tamén, vostede aquí fala dun convenio coa Xunta para facer a senda peonil no entorno na PO 300, que é no entorno da rotonda de Leiro, na curva que vai hacia Pontarnelas, ese tramo, e nós queríamos saber canto é o coste real deses muros desa senda peonil, porque hoxe aquí ven no expediente de modificación de créditos ven un importe de 95.000 para levar a cabo ese muro, pero que nós temos con cargo ao Plan Concellos 2017, vostede pideu muros de contención para a formación de senda peonil no lugar da costa en Leiro, que estamos falando do mesmo muro, 50.221,96 euros. Despois, con cargo ao Plan Concellos 2018, fala de obras de mellora e ampliación en camiños e sendas en diversos puntos do Concello. Non sei que puntos se refiere, pero tamén un importe de 45.945,42. Perdona, repites ese punto. Eso que estás comentando, para que non sei o que me queres dicir con eso. Volvo a repetir eso. Eu o que quere saber, é que lle quero contestar a cada unha das cuestións. Por eso quero tomar nota. Non se preocupe, que eu repito as veces que faga falta. Sí. Vostede, quero que nos aclare ao Partido Popular o coste real do muro de contención para levar a cabo esa senda peonil no lugar de costa en Leiro, no entorno da rotonda de Leiro, como vostede lle queira chamar. Eu creo que estamos nos referindo á mesma senda peonil e ao mesmo muro de contención, porque hoxe aquí, neste expediente de modificación de créditos, vai unha partida de 95.000 euros. Pero que vostede, neste caso, con cargo ao Plan Concellos do ano 2017, vostede solicitou unha axuda á Diputación de Pontevedra por importe de 50.221,96, donde especificamente aparece muros de contención para a formación de senda peonil no lugar de costa en Leiro. E foi, ademais, ese día donde nos especificou que se iba a levar a cabo esa obra, donde o Concello iba a cometer os muros e a Xunta iba a facer a senda. E con cargo ao Plan Concellos 2018 aparece tamén unha partida genérica de 45.945,42, donde aparece obras de mellores e ampliación de camiños e sendas, que non sei se tamén está incluído esa senda, porque a fala de diversos. Isto, se quere, teno na acta que hoxe foi aprobada do 17 de abril, no pleno de hoxe. Entonces, quero que nos aclare, porque claro, a día de hoxe non sabemos o coste que vai a ter para o Concello de Ribadumia esa gestión que vostede fixo coa Xunta de Galicia, na cal, pois, en principio parece ser que iban contemplados os muros, e agora, pois, se van a facer, a Xunta non vai levar a cabo os muros, os vai levar a cabo o Concello, pero quero saber o coste que eso lle vai a supoñer ao Concello, e que beneficios o Concello conseguiu por non levar a cabo esos muros, que beneficios lle vai a dar á Xunta, porque estamos vendo de que a gestión, pois, non foi boa, foi nefasta para o Concello de Ribadumia, no cal, pois, o Concello, por estas cuantías, 95, máis se sumamos 50.000, non vamos a sumar os 45.000, pero xa sumamos 50.000, estamos falando de 145.000 euros nese muro de contención, e quero saber cal é a parte que vai asumir a propia Xunta de Galicia. Entonces, por este todo englomerado de
de cousas que aquí acabo de mencionar, está claro que nós non podemos votar a favor desta expediente de modificación de créditos. Despois tamén da recuperación do patrimonio, vostede fala do lavadero de Xián. Nun pleno, vostede falou de que se estaba recuperando o lavadero de Xián con cargo a unha subvención que lle había concedido a Diputación. Pois agora, aquí, neste expediente de modificación de créditos, aparecen 5.980 euros a maiores que o Concello de Ribadumia pois ten que aportar para levar a cabo esa recuperación do patrimonio, cando nós tamén no propio pleno no que se aprobaron os presupuestos para este ano había unha partida de 6.000 euros para a recuperación do patrimonio que nós xa pois, no seu día dixemos que era unha partida pequena para levar a cabo pois, todo o que é a recuperación do noso patrimonio e non lo ven a demostrar donde esa partida é insuficiente e donde vostede nun pleno dice que eso se fai con cargo a un plan da Diputación e agora vemos que o Concello de Ribadumia ten que asumir ese importe. Entonces, nós, dende logo, pois non estamos de acordo coa forma de traballar, neste caso do propio Concello, do propio grupo tripartito, no cal pois se ve unha falta de previsión, unha falta de planificación, e nos surgen moitísimas dudas porque non se nos aclara realmente o coste de moitas das obras que aquí se vai a levar a cabo e polo que, bueno, pois o noso voto nos vamos a abster. Despois eu tamén na comisión informativa solicitei que se me aclarara pois esta caseta equipo para a cloración de auga donde iba colocado, se me pasaron uns planos pero sinceramente os planos que se me pasaron pois non reviseinos e non son as fotos e me aparece aquí pero non me aclara realmente é a nivel un pouco informativo que me gustaría saber pois esa caseta donde vai porque non por onde sale agua de depósito digo porque era a miña dúda era se era na entrada porque eso non era cousa que o Concello tuvera que levar a cabo senón sería a propia mancomunidade ou se era na salida nos planos este un pouco a nivel informativo nos planos pois non se me aclara porque é unha foto e non se me aclara onde vai ese depósito pois bueno, pois polos motivos aquí expostos pois este grupo vai a absterse nesta expediente de modificación de créditos. Bueno, que non ibades a votar a favor xa o tiñamos en conta. Segundo, vou a explicar cada unha das obras para que teña constancia. É dicir, hombre, eu entendo que ao Grupo Popular non lle pode sentar ben que un equipo de goberno que poida facer tantas cousas con menos recursos, ao mellor, dos que vostede dispoñía cando Rafael Louzán apoiaba a vostede, non? Pero evidentemente este equipo de goberno, sin presumir de que, bueno, pois de alguma maneira pois tiña unha persona de apoio, que neste caso era Louzán, pois que se poida levar a cabo pois tanta actuación. Isto é unha realidade, non? Por lo tanto, con tan poucos recursos, a verdade é que este equipo de goberno está facendo bastante máis do que facía pois o Grupo Popular. É dicir, en 4 anos eu creo que se está demostrando e se vai a demostrar que fixemos moitas actuacións e vostede estuvo 14 anos ao frente deste goberno precisamente e con tan poucos recursos nunca se fixo tanto. Pero independentemente desto, e despois de dicir isto, eu vou aclarar cada unha das cuestións e obra por obra. Este equipo de goberno primeiro identificou ou está identificando todas as necesidades dos concellos, todas as necesidades dos concellos. Está identificando das parroquias, das distintas parroquias, por suposto, das distintas parroquias e das distintas entidades culturales e deportivas do concello, por suposto que sí. Entonces, identificamos, digamos, as deficiencias e tratamos de leválas a cabo pois a medida que van, bueno, pois salindo subvencións ou que hai que encauzalas no plan concellos ou distintas aportacións, neste caso ou en outros casos da Xunta de Galicia. Mire vostede, eu vou a empezar pola obra de Cabanelas, na que vai haber unha modificación de 30.000 euros, de 30.250 euros, na que vostede dicía que non había previsión. Mire, falta a vostede, primeiro, sentido común, e debería de vostede consultar para dicir o que vostede dixo. Este equipo de goberno no ano 2015 e no ano 2016, cando chegamos a gobernar, esa foi unha das primeiras necesidades que vimos. E se vostede o quere ter en conta, no ano 2015 este equipo de goberno presentou unha subvención á Xunta de Galicia precisamente para este acceso que hoxe estamos a levar aquí para modificación de crédito. Acceso que non foi aprobado pola Xunta de Galicia por distintos motivos. Por lo tanto, nós dende o 2015
2015 esta obra en concreto xa estaba prevista. En todo caso, a Xunta non aprobou ou non apoiou esta obra que é importante para os veciños de Ribadumia e primeiro é importante para o Club Náutico Piragüismo, porque legalizar a cafetería que vostede deixou ilegal, pois eso supón uns aportes económicos a esa entidade deportiva para que poidan practicar o deporte e lle sirva de soporte económico e ao mesmo tempo pois poidan conseguir eses premios que pois fai un pouco pois dixemos. Por lo tanto, dende o 2015, se vostede o quere comprobar e se vostede ten tempo, conforme ten para outras cousas, pasara por aquí polo Concello e o previse, pois entonces o tería moito máis claro. Dende o 2015 a primeira subvención. E aparte, naquele momento habíamos pedido unha subvención que creo que nos denegaron en torno a 25.000 euros para ese acceso. No ano 2016 volvemos a pedir a mesma subvención a esa entidade que, se non me confundo mal, creo que eran en torno a 30.000 euros aproximadamente. Tamén a Xunta de Galicia non la volveu a denegar. E este ano 2017 este equipo de goberno volveulle a pedir outra vez a Xunta de Galicia a mesma obra para mellorar en torno a 52.000 euros, porque aparte, digamos, do acceso a cafetería para poder regularizar, para poder legalizar esa cafetería, pois queríamos incluso ampliar, digamos, a zona de esparcemento e mellorar a zona de esparcemento. Por lo tanto, falta de previsión ten vostede, porque isto desde 2015, se vostede o quere comprobar, pode vir ao Concello e enseñamos todas as solicitudes de subvencións que presentamos á Xunta de Galicia para poder levar a cabo esta actuación. Por lo tanto, primeiro punto, creo que está suficientemente contestado e aparte con moita seriedade. Con moita seriedade, e que non todos somos iguales en política. Falou vostede do plan de augas deste depósito que vamos a levar a cabo no depósito de auga municipal. Esta instalación vai estar colocada na salida do depósito. Que se pretende con esta instalación deste depósito? O que se pretende é dar un servicio aos veciños de Ribadumia o máis acorde posible e o máis sanitariamente posible para todos os veciños deste concello. Evidentemente, a mancomunidade lle sirve a auga aos veciños de Ribadumia, ten que salir con uns parámetros e ten que quedar no depósito, e a partir do depósito é o Concello de Ribadumia quen ten que levar a cabo, digamos, esas melloras ou esas actuacións. Evidentemente, como os parámetros medidos ou analizados durante o ano, que se fan distintos análisis ao longo do ano, pois non son todo correctos. Que queríamos, o que pretendemos é mellorar, digamos, esa instalación para que a auga de consumo para todos os veciños de Ribadumia sexa o máis óptima posible. Por eso hai que invertir 20 e pico mil euros. Creo que con eso que quedou bastante claro a situación. Está na saída do depósito e o que se pretende é dar unha calidad da auga aos veciños de Ribadumia o máis óptima posible, cos parámetros de cloro o máis axustados posibles. Por eso se fai esta inversión. Vostede, evidentemente, durante 15 anos non se acordou de darlle o mellor servicio a todos os veciños, pero evidentemente isto trátase de mellorar precisamente o servicio de auga a todos os veciños do Concello de Ribadumia. Despois, falaba vostede dos cementerios. Evidentemente, nós lle transmitimos a todos os veciños cando nos lo fixeron saber, porque o que sí está claro é que isto funciona por presupostos, e o que sí está claro é que nós temos moitas actuacións, é dicir, é que estas son parte das que están aprobadas, pero temos moitas actuacións que facer no Concello de Ribadumia e moitas melloras e proxectos que facer no Concello de Ribadumia. Por lo tanto, non se pode levar a cabo todo nun ano, e aparte o presentas nun ano para que te aproben e levar a cabo pois o ano seguinte, e iso é un pouco a realidade. Por lo tanto, o tema dos cementerios, neste caso de Sisán, en este caso, se che podo falar incluso de Besomaño, que non o podemos levar a cabo porque hai unha denegación por parte da Iglesia para poder levar a cabo, senón ao mellor estaría incluído aquí, pero non o vamos a levar a cabo porque o Arzobispado de Santiago pois non aprobou, digamos, pois non aprobou ou aceptou, digamos, que
fixésemos esa inversión pois diante da iglesia de Besomaño, que eso yo temos que transmitir aos veciños de Besomaño para que eso sea así. Pero evidentemente nos cementerios, tanto de Xisán como no cementerio de Leiro, pois evidentemente non lo pediron, evidentemente o temos que levar a cabo. Evidentemente iso leva unhas xestións, hai unhas valoracións, hai uns planos, e os expuxemos aos veciños recientemente para que fixesen as súas aportacións, para que quedase a gusto precisamente dos propios veciños. Por lo tanto, ese é un éxito deste equipo de goberno, que entendemos que, bueno, pues para vostede pois iso pois é difícil de que o acepte, non? Pero a realidade é que con esta inversión o que pretendemos facer e levar a cabo é precisamente o que nos piden os veciños das distintas parroquias. Nos temos diálogo e temos transparencia en todas as xestións, e aparte o que queremos é que os veciños aporten as súas ideas para mellorar os distintos proxectos que leva a cabo este Concello de Ribadumia. Por lo tanto, no tema dos cementerios, eu creo que se non entraron no plan concellos, tiñamos remanente de tesorería suficiente para metelo pois nesta primeira modificación, o mismo que pode haber outra modificación outra modificación, digamos, de crédito, e ao mellor pois meteremos outras obras que este equipo de goberno pois intentemos levar a cabo, porque creemos que son necesidades e melloras para todos os veciños de Ribadumia. Evidentemente, como dixen antes, con moi poucos recursos este equipo de goberno fai moitas cousas. Isto a vostede pois non lle produce preocupación, pero a realidade é que estas actuacións son demandas dos veciños e que nos levamos a cabo. Por lo tanto, o tema dos cementerios eu creo que está claro, é algo consultado con todos os veciños, non o levamos a cabo no plan concellos porque naquel momento non tiñamos preciso o presuposto total desta inversión. Hoxe temos o presuposto total desta inversión, naquel momento tiñamos unha previsión, pero podía ser máis ou menos orientativo, por eso non o temos no plan concellos ou no presuposto, digamos. Por lo tanto, si estaba no presuposto, perdón, pero non estaba no plan concellos. Pero no plan concellos metemos outras actuacións que se levaron a cabo no Concello de Ribadumia. Como vostede está dicindo, as obras encamiñadas ou obras pendientes, tamén que falou delas, que estaba ampliación de camiños e sendas en torno a 45.000 euros, son distintas actuacións que se van a levar a cabo neste Concello de Ribadumia. Por exemplo, na parroquia de Leiro se vai a levar a cabo algunha actuación pois ali onde está a esquina de Julio Sánchez Mouriño, aquilo se vai a mellorar precisamente Piñeirón hacia Cabanelas, se vai a mellorar unha pista no Couto de Arriba, se vai a mellorar unha pista de acceso que nos pediron os veciños cando saen da zona do Casal. Por lo tanto, son distintas actuacións, evidentemente, en distintos puntos, e recentemente foi aprobado tamén, digamos, o alumeado público do Concello de Ribadumia en distintos puntos que nos pediron os veciños. Por lo tanto, eu creo que este tema que está claramente xustificado. No tema dos muros de Lois, estos son obras que están realizadas, pero foi algo que se fixo porque era unha demanda que, bueno, pues que tiñamos aí presente. Evidentemente, nese cuadro ou neses folletos que te enviaron a toda a documentación, falta o muro, o remate do muro de Lois xunto á iglesia. Pero eso non quer dicir que estea incluído aquí, pero sí é certo, aí solamente figura unha foto, digamos, de un muro que se fixo recientemente co plan concellos na Cruz en Lois, e queda pendiente, que eso sí que non to pasaron, que é certo, o muro de xunta á iglesia, pero está perfectamente justificado, está perfectamente claro, e polo tanto cando se transmiten estas cousas aos veciños se crea maldad. Ese é o peor que lle pode pasar a un político. Despois, fálame vostede do río Xián. O río Xián, desgraciadamente, vostede foi a alcaldesa cando un camión, neste caso da basura, tirou o río, e non dou nin parto seguro. Este equipo de goberno, a petición veciñal, pois levou a cabo, digamos, estas actuacións, non solamente esas actuacións de recuperación de patrimonio, senón outras actuacións en distintas fontes do Concello de Ribadumia. Por lo tanto, nós estamos satisfeitos de que se leven a cabo estas actuacións, porque ademais son peticións dos veciños de Ribadumia. E despois me fala, eu creo que non me queda nada pendiente, pero me fala vostede do muro de Leiro. Pois vou a decir a verdade do muro de Leiro. O muro de Leiro foi un acordo. O muro de Leiro é esa carretera da Xunta de Galicia. É responsabilidade da Xunta de Galicia. Esa carretera tiña 2 puntos negros nos que o responsable de carreteras e o delegado territorial da Xunta de Galicia tuveron que estar ali, porque era peligroso. Se viñeron ali e chegamos a un acordo de creación dunha senda peonil. E nós facíamos, o equipo de goberno
facía o muro hasta onde está ahora, que fomos os primeiros que cumplimos. E a Xunta de Galicia era responsable de continuar o muro hasta arriba e facer a senda pionil. Polo tanto, é un problema da Xunta de Galicia, é un problema seu. E vostede, sí, porque, é dicir, ten que vostede ter claro que a Xunta de Galicia está gobernada polo Partido Popular. E se fosse vostede máis cauta e máis prudente, non falaba o que vostede está dicindo. Por iso teño que dicir. Entonces, naquele momento chegamos a un acordo que esa continuación do muro era responsabilidade da Xunta de Galicia. Polas circunstancias que sean, a Xunta de Galicia non pode leválo a cabo. E nos pediron que continuáramos nós e que eles, de alguma maneira, xa nos mellorarían en outros aspectos, señora Peña. Por lo tanto, se queremos deixar o muro así, ou podemos deixar, e lle poñemos un cartel, o Concello de Ribadumia rematou aquí, e a Xunta de Galicia non compleu hasta arriba, ou senón terminamos hasta arriba, ten que haber boas relacións entre as distintas administracións, como ten que habela, e se remata o muro, e de alguma maneira que a Xunta de Galicia asuma o compromiso que nos transmitiron de darnos esta cantidad de diñeiro, pois ao mellor en outras circunstancias. E vostede, sendo do Partido Popular, e a Xunta de Galicia gobernada polo Partido Popular, antes de facer esta mención que fai aquí neste pleno, ten, creo que a capacidade de ir á Xunta de Galicia para consultar e para resolver. Por lo tanto, en isto hai moi boa actuación e hai moi boa predisposición por parte deste equipo de goberno e por parte, creo eu, da Xunta de Galicia. Este proxecto estaba valorado aproximadamente no seu momento en 130.000 euros. Nos puñíamos a parte de 50.000 euros e a Xunta de Galicia puñía o resto. Se a Xunta de Galicia, neste caso, ten un problema puntual que non o pode xestionar desa forma, evidentemente asumímoslo nós, pero tamén hai un compromiso por parte da Xunta de Galicia en que nos teñen que compensar, digamos, en outras actuacións, que cando así sea tamén o diremos. Por lo tanto, hai que ser máis prudente á hora de dicir as cousas e hai que ser máis prudente cando se falta a verdade ou non se teñen os coñecementos suficientes para poder expoñer aos veciños do Concello de Ribadumia. Por lo tanto, eu creo que esa actuación desa carretera que é da Xunta de Galicia, que poida estar rematada, pois eu creo que vai a ser positivo para o Concello de Ribadumia e entendo que esta negociación, se queremos chamar negociación, ou digamos este acordo entre institucións, pois que se poida culminar da mellor maneira posible conseguindo os obxectivos que é mellorar a carretera e ao mesmo tempo era unha petición dos veciños do Barreiro que mellorásemos pois, esa área. Por lo tanto, eu creo que queda todo contestado. Se me quedase algo pendiente, me gustaría que me recordase, porque o mesmo que lle estou aclarando estes puntos, lle pode aclarar todos os puntos que vostede considera oportuno. E aparte, lle quero repetir outra cousa. Este equipo de goberno, ou calquera duda que vostede poida ter en este tipo de actuacións, calquera duda que vostede teña en este tipo de actuacións, pode vir aquí e consultar a documentación, porque o mesmo que consultou outra documentación que ao mellor era menos importante que esta, pode vir aquí a consultar esta documentación que ao mellor era moi importante e que vostede evidentemente pois non consultou. Me gustaría intervir. Sí. Bueno, do que eu lle preguntei, pois non me respondeu. Eu a vostede lle preguntei o coste que tiña total o muro desta senda. O muro ten un coste de 95.000 euros, máis de 55.000 euros que entrou no plan marco, no plan Concello, señora Peña. Deixame terminar, por favor. No, pero é que non hai que ser moi inteligente para saber que o muro vai a costar eso. Eu fixeño unha pregunta e me gustaría terminar a miña intervención. Vostede falou, eu escoiteino con moito respeto e moi atenta ademais, e agora me gustaría pois que no meu turno de palabra pois poida facer o mesmo. O Partido Popular aquí non expresou en ningún momento que estuveramos en desacordo con este tipo de obras. Eu que expresei son as maneiras, as formas, que non sei se é porque ocultar información, se é por mentir. Está claro que o tema do cementerio de Leiro e de Xisán, o Partido Popular non está en contra desta obra. É máis, o Partido Popular xa o manifestou con cargo ao Plan Concellos que vostede asumira con cargo ao Plan Concellos solicitara esta obra. Vostede dixo que chegábamos tarde, lle volvo a repetir, porque esa obra xa estaba contemplada e xa se iba a executar. Cal é a nosa sorpresa? Que agora ven unha partida para poder executar esa obra. Vostede tería intención, pero se me pudo decir no seu día que esa obra se iba a facer, pero ainda non había partida para ela.
que se pudo pedir con cargo a Plan Concellos e con estes 50.000 euros ahora se podrían destinar a outras obras necesarias para os veciños de Ribadumia. Usted aquí, ademais, manifestou, quedou aí recollido, que o Partido Popular non daba a auga da traída municipal cos parámetros reglamentarios. Non, eu non dixen eso, señora Peña. Non como digo que estamos mellorando a calidade óptima, a calidade da auga. Entonces, insinuou que non como Partido Popular. O Partido Popular daba auga en óptimas condicións. Máis que o Partido Popular, Salomé Peña... Sanidade, neste caso, gobernada por Salomé Peña, neste caso, polo Partido Popular, como vostede queira, dá igual. Sabe que esos parámetros ven sanidade, que os collen todos os puntos, e realmente tese cumplido eses parámetros, e se non cumples, pois non lle podes dar auga da traída municipal aos veciños. Eso xa para empezar. Que vostede, agora mesmo, por un problema puntual, teña que levarse a cabo esta obra, nos estamos totalmente de acordo, pero o que é ben certo é que tanto gobernando ustedes como cando gobernaba o Partido Popular, estes parámetros teñense que cumplir, porque senón non se lle pode dar servicio de auga aos veciños nin ás vivendas do noso concello. En canto ao tema do muro do peche da Igrexa de Lois, eu me refiro ao que a min se me transmiteu na comisión informativa, porque ademais eu pregunteino, e o que se me transmite na documentación que se me dá. Eu non podo ser adivina para saber que tamén hai ese muro a maiores. O que está claro é que hai un muro na cruz, que ademais non pon ningún importe, nin nada, e agora vostede dice que hai tamén o do entorno da Iglesia de Lois, que non sei cal é, porque para ese muro do entorno da Iglesia de Lois, que foi o que se executou con cargo a un plan concellos, xa estaba con cargo a un plan concellos do ano 2016. Quero estar segura de que así é. Entonces, a parte de facer un muro con cargo a plan concellos, agora vostede me está dicindo que tamén unha parte deste diñeiro tamén vai para ese muro do entorno da Iglesia, que aquí realmente, pois, a serie de dudas que nos surgen ao Partido Popular son moitas, porque vostedes non nos las aclaran. E nós non estamos en contra, como lle ben dicía, das obras, senón do que realmente aquí se nos trae e a documentación que se nos aporta. En canto a Senda Peonil de Leiro, eu quero lle recordar a vostede que vostede é o alcalde. Eu son unha concelleira que estou na oposición. E as xestións as ten que facer vostede. Está claro, pois, que deixan bastante que desear. Vostede, que tanto presume de que ten tan boa relación con todas as institucións e con todas as administracións e consigue tantos beneficios para o Concello de Ribadumia, e agora a culpable de que non se consigan é de Salomé Peña. Vostede é o alcalde e ten que ejercer como iso. E vostede ten que defender aos veciños de Ribadumia. E se a Xunta se comprometeu con vostede a levar a cabo unha obra e agora non a cumple, pois terá que exercer de alcalde e exigirlle o que realmente lle corresponde a cada unha das administracións. Pero deixolle claro que vostede é o alcalde. E se non está capacitado para ser alcalde, a única incapacidade é vostede. A outra persona a única incapacitada é vostede. Deixe vostede a outra persona a única incapacitada é vostede. Recordarlle que o alcalde é vostede, que eu creo que moitas veces pois non asume todavía ese papel. E despois, en canto á rampa de accesibilidade á cafetería do Xinasio de Cabanelas, volvo a manifestar que vostede tuvo reunións no que iba a executar, pero non tiña diñeiro. E o que eu dixen é iso, que non había o diñeiro traino vostede. Agora está dicindo que lle denegaron unha subvención da Xunta de Galicia. Como vostede sabrá, pois tampouco non son adivina para saber se vostede solicitou unha subvención da Xunta de Galicia ou non. Pero o que está claro é que vostede dixo que se iba a facer unha obra a unha entidade a cal, pois, vemos que non tiña partida presupuestaria. A partida presupuestaria, vemos. Entonces, o que eu dixen, creo que non é ningunha falsedade, non é ningunha mentira, senón que únicamente transmito o que aquí a mí se me pasa, contrastado coas aprobacións que se foron facendo en outros plenos, como o que aquí me refrenda o pleno de hoxe, que se aprobou un acta onde aparecen estas cantidades. Única e exclusivamente. Vostede pode me chamar que me falta sentido común, que me falta o que queira. Pero hai unha realidade de que as obras se van a facer, as obras se van a levar a cabo. Sabemos que a vostede non é de gusto de vostede que se leven a cabo este tipo de actuacións. Non solamente vamos a levar a cabo estas actuacións, vamos a levar a cabo outras actuacións no Concello
Concello. É importante o traballo que estamos a facer, porque ademais, de alguma maneira, son peticións veciñais. Eu creo que está claro que estos son actuacións moi importantes. Eu creo que quedou claro, perfectamente claro, que a accesibilidade, que é unha ilegalidade que vostede cometeu, o non legalizar, digamos, a cafetería do Muiño. Este equipo de goberno non solamente tuvo que legalizar non ten que legalizar esta cafetería ou regularizar esa cafetería, senón que tuvemos que facer distintas actuacións de regularización ao longo destes tres anos. Entre elas, o alumeado público por un valor de 67.000 euros. Evidentemente, son moitas actuacións que este equipo de goberno está levando a cabo, e son moitas actuacións que a vostede, evidentemente, lles preocupa que estas xestións, pois, de alguma maneira, pois, que teñan o futuro que nos desexamos para todos os veciños, para a mellora de todos os veciños. Por lo tanto, eu creo que está claro que vostede está facendo un discurso barato, un discurso político que non ten coherencia nin ten sentido común, pero este equipo de goberno tampouco aspira a que teñan o apoio seu e o apoio de Luís Serantes, porque non nos preocupa. Cando as persoas como vostedes faltan a verdade, evidentemente xa non vamos a entrar en máis detalles. Nos ganamos as eleccións sendo moi correctos e moi prudentes, facendo a nosa xestión, e vostedes pretenden recuperar a alcaldía. Máis que a alcaldía, pretenden recuperar o poder, que hai que distinguir entre poder e estar na alcaldía. Vostedes interesa o poder, pois, dunha maneira, utilizando formas pouco serias e pouco decentes, que non benefician para nada a democracia, digamos, dun concello. Por lo tanto, vostedes buscan a crispación entre os distintos veciños. Lamentamos que actúen desa forma, e hai que ser máis correcto, e aparte hai que ser máis personas. Lamentamos profundamente que teñan esta actitude ao longo desta legislatura. Evidentemente, estos son actuacións moi importantes, son actuacións que respaldan a un equipo de goberno, e, polo tanto, o plan de caseta equipo de cloración de auga é imprescindible, porque temos que mellorar a calidade de auga, temos que mellorar o acceso á cafetería do Náutico Muiño, porque iso vai a ser un recurso económico importante para eles. O tema da subvención e a previsión que nos tiñamos, esa é unha realidade, porque vostede pode vir a ver os expedientes dentro do 2015 hasta o 2017, e ainda este ano nos rechazaron unha subvención de aproximadamente 56.000 euros. Por lo tanto, ten que vostede ter máis información, ten que ser vostede máis transparente. Este equipo de goberno pon a súa disposición sempre que queira toda a información que precise, pero evidentemente vostede ten que facer unha política pouco seria, unha política pouco sensata. Eu creo que con ese camiño non vades a ningún sitio, porque os veciños o que queren é seriedade, o que queren é sensatez, e a vostede lle falta esa claridade e lle falta esa sensatez. Por lo tanto, eu creo que está claro que estas actuacións son importantísimas. As actuacións que se levaron no Plan Concello son importantísimas, as actuacións que se van a levar no Plan Concello 2019 van a ser importantísimas, e vai haber posiblemente outra modificación de crédito na que este equipo de goberno ten que decidir as obras ou actuacións que ten que levar a cabo, que van a ser moi importantes para o benestar dos veciños e das veciñas deste Concello. Por lo tanto, vamos a seguir nesta mesma línea. Lamentamos que o Partido Popular pois utilice eses medios ou esas técnicas de facer política que son moi rastreras, pero evidentemente non nos preocupa. Nos vamos a seguir o noso camiño de traballo diario, de traballo, porque con eso creo que é como se fan as cousas. E vostedes están cobrando dende a Diputación aproximadamente 2.000 euros mensuales no seu caso, no caso de Salome Peña, e Luís Serantes está cobrando aproximadamente 45.000 euros por non facer absolutamente nada, ou por facer unha política vaga, que efectivamente teñen tempo precisamente para estudiar un pleno e hoxe facer os comentarios que vostedes están facendo. Por lo tanto, eu non vou entrar en máis detalle, vamos a pasar a votar este punto, e con isto terminamos. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pasamos ao punto número 11 da orde do día,
que é dar conta das axudas concedidas aos campus de verán. Bueno, para o Concello de Ribadumia, a verdade é que os campus de verán, o Concello de Ribadumia, a escola de verán organizada polo propio Concello, a verdade é que tuvo un éxito importante, aparte nos lo transmitiron os veciños, e aparte as encuestas que así, bueno, pues nos transmitiron. Creo que Marc, corríxeme, dunha valoración de como máximo 5 puntos, eu creo que tuvemos unha puntuación media de 4,80 ou 4,70, se os datos non me... Sí. Por lo tanto, eu creo que é moi importante. De todas as maneiras, este equipo de goberno tamén ten que estar agradecido ás distintas entidades culturales e deportivas que levan a cabo pois o campus de verán. Para nós os campus de verán, pois de alguma maneira pois é unha axuda ás familias, porque bueno, pois os pais, nais traballan e de alguma maneira pois os nenos pois quedan nas mans de persoas que, bueno, por unha parte os pais confían e por outra parte pois axudan a esta estabilidade laboral que todos buscamos. O Concello de Ribadumia, este equipo de goberno puxo en marcha pois unhas axudas aos campos de verán do 2018, dende que este equipo de goberno pois está a gobernar. Este ano pois se fixo un reparto, hai unha maneira bastante obxectiva de conceder este tipo de subvencións, o reparto, digamos, queda desta forma. O Umia Club de Fútbol vai a recibir unha serie de criterios que de alguna maneira así o respaldan, vai a recibir 1.800 euros. Ribadumia Tenis de Mesa vai a recibir 365 euros, casi 366 euros. O Club Deportivo Ribadumia vai a recibir 1.206,48 euros e a Asociación Pro Escola de Música vai a recibir 627,29 euros. Por lo tanto, pois son unhas axudas que o Concello de Ribadumia puxo en marcha, pois que para que este tipo de entidades culturales e deportivas pois poidan levar a cabo, é unha axuda económica para que poidan levar a cabo esa tarea que tan importante é para o Concello de Ribadumia, sobre todo na conciliación, digamos, laboral. Por lo tanto, eu creo que isto que está xa comentado, agradecer a estas entidades culturales e deportivas o traballo que fan, porque, pois eso, como digo eu, axudan, a parte do Concello, axudan a esa conciliación laboral que tan necesaria é. Comentado este punto, pasamos ao punto número 12 da orde do día, que é rogos e preguntas. Unha das preguntas que queríamos formular era que tipos de obras, se que se fixo algunha, de conservación no colexio de Barrantes no período estival. Que tipo de obras? Se fixo algunha obra... Sí, efectivamente, podes contestar, Enrique, sin problema. De mantemento, coño, que te queres decir, porque é o que podemos facer. Nós só somos responsables do mantemento. Hai que cambiar unhas portas, que ven o carpinteiro Luns, que está pendente do verán. Fixeronse algunhas obras de pintado menores dentro do colexio, como a todos os anos, e queda pendente revisar un par de goteiras que estamos esperando a que chova. Pois se non chove, son bastante malas de localizar. Temos algunha goteira recorrente xa desde fai uns anos. Temos algunha goteira recorrente desde fai uns anos que estamos tendo problemas para localizala. Eu digo, como os preguntades, e estamos trayendo neso, pero bueno, máis que eso non houve. Non sei se votades menos algunha, ou notades algunha deficiencia ou algunha cuestión. As do CRA tamén podes comentar se queres, as obras do CRA. E as do CRA, obras de mantemento tamén que estamos facendo ali, como algún pintado, algún pintado, pero son cousiñas moi pequenas, colocar algún tabuleiro, algún pintado, algunha reparación no tellado, cousas mínimas. Respecto dos recibos de auga que emite o Concello de Ribadumia, recentemente se emiteu o do ano, o primeiro recibo por parte do Concello da anualidade de 2017. Anteriormente, uns meses antes,
por parte oral se había devolto a unha parte importante dos veciños de Ribadumia os recibos da anualidade de 2015 e 2016, non? Acto seguido, unha vez que o oral devolveu eso, o Concello emiteu o recibo do ano 2017. A pregunta sería, cando se van a volver a cobrar a aqueles veciños que se devolveu o recibo do ano 15 e do ano 16, cando se vai a cobrar, neste caso xa ven os recibos desas dúas anualidades? Pois dende esta semana ata o 31 de decembro, si podes comentar, Pilar. Primeiro, non se pasou a cobro o primeiro recibo de 2017. Foi inteira, se cobra inteiro, porque empeza... O primeiro recibo, digo, que emite o Concello de Ribadumia. Non o primas son estes recibos. O oral devolveu, incluso con intereses, as cantidades que cobrou indebidamente, neste caso, e a semana pasada xa se emitiron os recibos de 2015 e 2016. Aínda queda algunha xente, entre elas esta que está aquí, porque non trouxo o número de cuenta para que se devolveran os cartos, por exemplo, porque houve algunha xente que os cartos os devolveu o propio Concello, porque o oral non foi capaz de localizar a todo o mundo. Entonces hai unha cantidad de xente que devolveu o Concello tamén con intereses esas cantidades. Quedan pendientes poucas persoas, a maioría mandouselle carta, chamouse por teléfono ou díxoselle personalmente e ainda estamos pendientes de que traen a cuenta. Supoñemos que ahora, cando vayan os recibos, evidentemente virán o Concello a traer o número de cuenta, porque sin número de cuenta evidentemente non se pode devolver. Os recibos foron emitidos a semana pasada e saen para correos esta semana, co cal a partir da semana que ven empezanse a recibir. E para que non se sumen, agora estamos co IBI, agua, despois ven o lixo, van ter de prazo hasta 31 de decembro para facer o pagamento e incluso poden fraccionar se así o solicitan. Aclarado? O sea que emítese o recibo do ano 15 e 16. 15 e 16? Entendo que coas lecturas corregidas. Correctas. Pero primeiro emítese o recibo do ano 17. Bueno, a seguinte pregunta en todo caso, unha vez que me aclarou perfectamente esta pregunta, é que lecturas toman como punto de partida para os recibos do ano 17 se aínda están sin emitir os recibos do ano 15 e 16. Pero que non estén emitidos non quer dicir que no seu momento estén collidas as lecturas como hai que collelas. É dicir, a empresa do ano 17 fixo as lecturas cando tiña que facelas. Non quer dicir que as fixera ahora. No seu momento, a principio, non sei exactamente cando foi, a principios de... A principios de enero, Xaneiro, febreiro... Los primeros 15 días de enero. Nos primeiros 15 días de xaneiro, que precisamente xa foi unha das condicións do contrato que se firmou con esa empresa en concreto, foi que se fixeran o antes posible. As lecturas de 2017 están feitas dos primeiros 15 días de... enero 2018. Efectivamente. Non hai, é dicir, fixeronse cando había que facelas. E agora, o pago semestral faránse en xaneiro e en xullo. En xaneiro e en xullo. Bien. Outra pregunta noutro ámbito totalmente diferente. O Partido Popular presentaron unha moción para que se batira no próximo pleno, que podía ser perfectamente hoxe. Esa moción leva presentada polo menos un mes, refiérese ao parque de bomberos que a Diputación ten neste Concello, e igual que xa ten pasado outras veces, as propostas ou iniciativas que presenta o Partido Popular demóranse en exceso e non se traen nunca a debate deste pleno. Queríamos saber cal era o motivo. Que me conste a min e que vos conste a vos, eu creo que todos os escritos e todas as mocións que presentástedes foron debatidas todas ou aclaradas todas. Nos considerábamos que non era un tema importante e polo tanto non veu este pleno. Este pleno tiña 10 puntos, entendíamos que era un pleno bastante extenso e polo tanto se pode debatir no próximo pleno sin ningún tipo de problema. A prioridade non das propostas, evidentemente, pois ponase en marcha este equipo de goberno e, bueno, pois
evidentemente, pois o traeremos a pleno, que non hai ningún tipo de problema, pero non era prioritario, nin era, bueno, porque ademais me parece que montastedes un show, cando fostedes aos medios de comunicación, etcétera, faltando un pouco a verdade, pero sí, é que é un show o que está desmontando moitas veces. A verdade é que antes criticabades ao BNG, ao Bloque, non? De que, e agora sodes vos os que facedes ese tipo de películas, pero bueno, tampouco vamos a entrar en esos detalles, non? De todas as maneiras, teñemos que dicir que efectivamente isto vai a vir a pleno, porque vai a vir a pleno, e se vos aclarará sin ningún tipo de problema, pero a prioridade evidentemente indica este equipo de goberno e non o Grupo Popular. Quedo alucinado, ¿verdad? No, xa sei que alucinado eres. Quedo alucinado. Alucinado eres. A verdad que... Sí. Desde logo, dá pena. Siguiente pregunta, siguiente robo ou siguiente pregunta, senón, evidentemente... A maleducación. Sí. Un inciso, unha pincelada. Unha pincelada. Pepe, neste caso, porque o teñen dito moitas veces, digan aquí cantos meses esperaban para que lles levasen a eles as mocións, si lles levaban, porque algunhas teño entendido que lles levaron. Chegaron a levarse e outras hasta 6 meses esperando. Pero que eso depende quen goberno, eso mira se depende do... Claro, vostedes non o vivían facer tan mal, cando se xustifican? No, en todo caso, non somos distintos, evidentemente, pois eso vamos a traer a pleno sin ningún problema. De todas as maneiras, eso é como cando nos habían solicitado, digamos, pois todas as actas, cando nos gobernábamos, e tiñan eles 2 anos antes sin dar as actas que estuvemos que facernos e darlles, entregarlles nós tamén, o sea que, bueno, son este tipo de cousas ou estas incoherencias que cando se está gobernando se actúa de unha forma e cando non se está gobernando pois se actúa de outra forma. Nós evidentemente actuaremos sempre da mesma maneira porque é a maneira coherente, pero eso sí pasou, non podes dicir que é mentira, é dicir, vostede reclamounos as actas de 3 plenos ao mellor que estaban pendientes e resulta que tiña de 2 anos anteriores que llas entregamos nós. Isto é unha realidade, é unha evidencia, por tanto ten que admitilo. É triste, non? Que pasas máis tempo falando da xestión anterior que da súa. Eso algo quere dicir. Pois non debe ter xestión suficiente usted para facer cando pásase os plenos e as reunións vecinais falando... Estaba falando Pilar, pero... máis tempo dos gobernos anteriores que da súa xestión e dos seus feitos. Pero bueno, está ben, que non teño presente. E sabes que eu non sou moi dada... tampouco fai falta, non son moi dada a dar piropos, normalmente non son eu así, pero por exemplo, antes o que pasa que me calei porque non quería quentar máis o tema, pero cando Salomé che botou aí en cara que non sabías exercer de alcalde, eu realmente prefiro un alcalde como que temos e non as fantasmadas que facedes vos ou faciades vos, porque o de manifestarse saiu a colación cando estamos falando de poñer pancartas, a Xunta non cumple, nós non somos así, nós traballamos para conseguir as cousas, non poñemos un cartel como vos aí, a Diputación aprobou e non trae, e non só eso, é dicir, eu recordo en 2008 cando te manifestabas, o que pasa que a ti non te pillamos na foto, diante do centro médico, Dios bendito, e resulta que este ano foches a Pontevedra, eu non vin, non sei se presentaches reclamación ou non presentaches, non vi ninguna declaración en prensa en contra do que pasou no centro médico, e aínda por riba vas a reunirte co gerente que che di que non hai sustituto se o día seguinte hai sustituto. É dicir, casi mellor seguimos gobernando como estamos gobernando nós, que eu creo que é como hai que facerlo. Era eso que tiña que dicir. A ver, pero é certo, eso me parece fantasmadas, a ver, las justas. Eso é certo que te está dicindo. Hombre, si queres enseño ya foto. No, que te manifestaches diante do centro médico, efectivamente. Sí, claro. Este ano porque non o fixeche. Pero que non son eu a que goberno. Vale. En Barrantes porque estabas en Barrantes. Porque foches a xunta ao xerente, porque estabas en Barrantes. O que pasa que falta saber estar. Efectivamente, esa é a diferencia. Que ustedes hai un problema problemático. Hai interés político. Non interés polos veciños, interés político. Sacarlle punta a todo. Cando se enterou de que había esa problemática, pideulle unha cita
ao xerente do Sergas e foise a interesar directamente. Para que se dixeran que non había sustitutos, vostedes que non había... e o día seguinte había un. Non había un. Había, Salomé. Móvenos dun lado para outro, que foi o que nos dixo que era moi difícil, si pudera mandalo días casuales o mandaría, Salomé. pero non sustituílo de O forma casualidade. Pero 300 reclamacións e o día a seguinte había portavoz sustituto. do Partido Popular e o grupo do Partido Popular colleu e pideu unha cita, cousa que vostedes, tendo esa problemática, saliron na prensa, pero non foi a soltar nunha Nos entrevista. enviamos un escrito, señora Peña, nos enviamos un escrito precisamente para que puxesen o servicio en funcionamento da maneira que teñen que funcionar, da maneira que teñen que poñer. Señora Peña, da maneira que o teñen que poñer. Que eu manifestara, cousa que vostede non fixo, que No, vostede é unha oposición non pode liderar. Vostede, Entón, que pintabas nos campaños cunha pancarta? Vostede non estaba con Non unha tes que pancarta. Vostede facendo política. Que facías nos bombeiros? Pero a día de hoxe, Que facías nos a día de bombeiros? hoxe, 3 anos despois, esa obra está sin executar. Non te preocupes que se vai a executar. Gracias ao mellor. A túa presión, efectivamente. Exactamente. Efectivamente. Mira, pois ahora mismo ponte ali na rotonda de Leiro. A ver se gracias a túa xestión veñen os 95.000 euros. Nos aplaudimos, che. O que está Nos aplaudimos. esa obra Señora- estaba aprobada e realmente non la quitaron. O tempo- A obra da Xunta de Galicia Rotonda do non ten Barril. a día de hoxe Poste ali. ningún escrito, A ver se ningún Señora convenio Peña, firmado o tempo entre o Concello dá e e quita a Xunta, razóns. O donde a tempo Xunta dá aporta- e quita razóns. Exactamente, pero O xa- tempo dá e xa quita se ve, razóns. as xestións súas O de tempo forma dá e natural, quita razóns. Mire, a base de insultos, a base de vostede, todo. despois de reunirse co xerente A base do de Sergas, insultos. que nos con días anteriores xa lle habíamos enviado un escrito para que puxesen o servicio en funcionamento, vostede reuniuse co xerente, que non lle fixo caso, porque os feitos foron unha cousa e as declaracións súas foron outras, e aparte deso, para enmascarar a noticia, tratou de publicar nos medios de comunicación que este equipo de goberno durante 3 anos non fixera ningún mantemento desas instalacións. Esas instalacións son dos Sergas e é os Sergas que nas ten que manter, a menos que nos indiquen outra cousa. A menos que nos indiquen outras cousas. Polo tanto, señora Peña, vostede en vez de traballar para os veciños de Ribadumia, vostede quere facer unha política, como lle dixen antes, pouco adecuada. O Concello, señora Peña, vostede o que pretende é enmascarar e que non se sea claro, digamos, nas xestións. É unha pena, unha vez máis, facer política deste tipo. É unha pena facer política deste tipo, pero a realidade é que foi por un tema e vostede quixo dicir aos veciños que era por falta de mantemento. Naquel momento se estaba falando dunhas necesidades de médicos, que vostede pertenece ao grupo político de quen goberna a Xunta de Galicia, polo tanto, bueno, pois hai unha serie de errores, digamos, de xestión ou do que sea, pero o servicio estaba sin cumplir. E vostede o intentou disfrazar con outro tema, neste caso, que era pois o mantemento das instalacións. O mantemento corresponde á Xunta de Galicia, o mantemento corresponde aos Sergas e, polo tanto, son eles que nos teñen que facer. A menos que, puntualmente, nos digan que teñamos que facer algunha actuación, que non é así, porque iso é responsabilidade e competencia deles. Por tanto, eu creo que queda claro, digamos, todos os planteamentos de xestión. Quería facer un rogo, que é que no Parque Infantil de Barrantes, da Carballeda de Barrantes, hai un xogo infantil. Está reparado? Sí. Bueno, pois era que... Se non se reparou antes foi porque estaba antes de vacacións. En agosto estaba cerrada. Que cando é así tamén é mellor que veñades que preguntedes antes de... Menos mal que non sei nota de prensa. E quería facer outro rogo máis, que era que está ben que de alguna maneira se honre neste caso o Club de Piragüismo o Muiño, pois con todos os honores que se poida por parte deste Concello, pero tamén estaría ben que se prestara axuda e se concedera pois algún tipo de axuda para a compra de embarcacións que levan tempo solicitando. Por tanto, un rogo para que tamén se atenda de alguna maneira as solicitudes de axuda para a compra de embarcacións e agora podes, Pili. Ahora mismo xa nos pasaron unha factura de casi 1.000 euros para compra de material, palas pues, necesarios para embarcacións, e teñen xa compradas 3 embarcacións, 3
por un importe máis menos de 9.000 euros, que vai pagar o Concello, ahora mismo. Non pasaron aínda a factura porque quedamos que iban a pasar a principios de setembro. Non entrou aínda pola fase, pero está pendiente de entrar. 3 facturas. 3, non sei se son piraguas, canoas, aí xa me pillas, eu aí xa... Pero as palas xa está unha das facturas aquí desde o mes de agosto e son casi 1.000 euros, 900 largos. Eu quero complementar un pouco máis a información, Pilar. Precisamente esta inversión que vamos a facer de 30.000 euros no Náutico Muiño para regularizar a cafetería é precisamente para que esa entidade poida ter recursos económicos e non precise do Concello para levar a cabo unha compra de canoas, senón que eles mesmos de alguma maneira tiñan recursos económicos e se poidan abastecer ou que poidan comprar en función das necesidades que poidan ter. Por lo tanto, este equipo de goberno desde 2015, como dixen anteriormente, levou a cabo o seu traballo porque de alguma maneira sabía que ese era un punto débil desta entidade deportiva, precisamente para mellorar, digamos, a súa economía. Evidentemente, se melloramos a súa economía, evidentemente non necesitan destas aportacións ou destas aportacións do Concello para comprar material para as súas instalacións e para a práctica do deporte. Por lo tanto, eu creo que, por unha parte, se fixe unha inversión de 9.000 euros este ano, agora recientemente, e segundo, eu creo que para que non pase eso ás distintas entidades culturales e deportivas no Concello, precisamente temos que facer unha inversión de aproximadamente 30.250 euros precisamente para que se abastezcan e non sexan tan dependientes ao mellor pois de outras administracións como poden ser, pois neste caso o Concello, independientemente que hai que dicir que o Concello de Ribadumia mellorou a subvención pasando aproximadamente a 9.000 euros cando antes o anterior equipo de goberno, o anterior goberno lle daba solo 4.500 euros. Por lo tanto, eu creo que ten que quedar claro que este equipo de goberno non solamente lle comprou 9.000 euros de canoas, senón que aparte lle duplicou a subvención pasando de 4.500 a 9.000 euros e aparte deso vai a facer unha inversión de 30.250 euros precisamente para que esa cafetería ten que estar funcionando e que eles poidan ter recursos económicos precisamente para autoxestionarse. Por lo tanto, eu creo que chegas tarde con ese rogo, segundo, eu creo que está claro que este equipo de goberno é previsible porque sobre todo está axudando ás distintas entidades culturales e deportivas que é un dos objetivos que nos marcamos desde que empezamos a gobernar. Ahora, espera, a ver si se ve, aí tes. Aí está, o columpio reparado. Aí tes. Reparado de ayer a las 20:25 mandoume. Moi ben. Algún cousiña máis? Eu creo que queda claro que este equipo de goberno é eficiente independentemente de que o equipo da oposición pois queira pois de alguma maneira tildarnos de que pero evidentemente creo que queda claro de que somos eficientes e que somos traballadores e que do traballo pois de alguma maneira pois salen os frutos que temos. Falouse cos servicios do Concello a ver se se podía facer e dixeron que non, que tiña que ser homologado, houve que esperar, punto. Non hai máis que facer. E aí pasou un pouco como os contenedores de basuras salindo do Concello tamén. Tiñes que haber mirado hoxe. Como? Nada. Bueno, damos por rematado o pleno, moitas gracias. Queda rematado o pleno, queda rematado o pleno. Queda rematado o pleno. No, pero estánse limpiando todos os lavadeiros, estánse limpiando todas as vías, etcétera, etcétera. Estáse facendo un traballo nese aspecto de recuperación do patrimonio tamén importante. E a máis, te vou adiantar algo máis. Se vai a reparar unha inversión, creo que de 9.500 euros, unha inversión que se vai a facer nun lavadeiro en Leiro, en su casa, que se vai a facer ali unha inversión aproximadamente de 9.500 euros, non, Enrique, creo, aproximadamente para a recuperación dese lavadeiro. Pouco a pouco se están poñendo en marcha distintas actuacións para mellorar o patrimonio que nos temos. Sí, é que eso non o dixen antes, entonces teño por lo que dicir agora. Pois nada, damos por rematado o pleno, moitas gracias.